Ola e un saúdo a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández, fálovos, como de costume, dende o estado de Tennessee. Nesta ocasión, en directo estamos no Bar Celeste. Eu estou no meu despacho na universidade aquí na pequena vila de Martin, no estado de Tennessee. E hoxe temos un programa no que toca falar dun Celta que leva xa un tempo sen gañar. De feito, na Liga ainda non o fixo, houbo moitos empates a un e despois unha visita a Elche despois dunha derrota en Stuttgart perante o equipo alemán na Europa League e derrota en Elche por 2-1. Segue a marcar Borja, pero dá a sensación de que o Celta, polo de agora, é pouco máis ca un dianteiro, Borja, e un porteiro que é Ionut Radu. E para falar de todo isto, damos, por suposto, a benvida a Dinky, que está por aí, tamén a Rubén Lomba, todos os que esteades e todas as que esteades no chat, pois deixade os vosos comentarios, matizacións, opinións, preguntas, etc. E xa está ao outro lado da liña cibernética aquí en YouTube o meu amigo e cofundador do Bar Celeste, Fernando Rodríguez Estévez. Fernando, como vai todo por aí? ¿Qué tal, Antón? Pues bueno, por aquí va todo muy bien en líneas generales, lo importante va bien y bueno, lo menos importante, como es de lo menos importante, lo más importante, que es el Celta, no va tan bien. Entonces, bueno, pues vamos a intentar analizar qué está pasando y a ver si cuadramos en algunas opiniones, ¿no? Pero bueno, preocupado lo justo para el momento en el que estamos, que es el mes de septiembre-octubre, ¿no? Creo que hay demasiada preocupación en algunos sectores del celtismo. Yo entiendo que hay que mejorar bastantes cosas, pero alarmado de momento no estoy. Bueno, pois diso de outras cousas falaremos, cousas relacionadas coa situación do Celta nestes primeiros partidos de Liga. Irán entrando máis convidados a medida que vayan pasando os minutos, pero tamén ao outro lado da liña temos en Vigo o noso amigo celtista de pro, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis Bueno, e ademais ben vestido de celeste como ten que ser. Jorge, benvido ao Bar Celeste. Que tal? Boas noites. Encantado, como sempre, de estar falando con vos. E sí, eu quizáis estou, bueno, un pouquiño máis preocupado do que estaba a semana pasada, seguro. Non sei ata que punto pode ser moi preocupante ou non, pero sí é verdade que comparando cos últimos partidos, incluído o partido europeo, onde se xogou ben en momentos, houve pois unha, digamos, destacamos sempre o pouco acerto. Creo que o partido do Elche do outro día dimos unha pésima imaxe. Pudimos acabar goleados por un equipo que malia estar recén ascendido a primeira, demostrou pois saber facer moi ben as cousas. Bueno, nós todo o contrario, non? A imaxe que dimos foi bastante penosa a nivel xeral. Agás as dúas excepcións que xa dixeches ti, eu penso que Radu segue a ser o mellor, que Borja segue estando aí, pero a sensación é bastante mala. E, bueno, a preocupación pequena é 5 puntos de 21, non? Eso, pois, é certamente un pouco preocupante para as aspiracións que temos e para o que decimos sempre, non? Xogar varias competicións coa plantilla que hai e ás veces pensamos que iso non está moito na mente do equipo, non? Pero, bueno, falaremos agora máis polo miúdo. Bueno, está claro que os números cantan bastante. 21 puntos, somente 5, non hai vitorias, 5 empates, hai quen di que o Celta mereceu máis nalgúns partidos, un pode estar de acordo ou pode non estar de acordo, pero finalmente o que ocorre é que se o balón non entra, as cousas non saen ben, pois os puntos van perdéndose. Para min, esa é unha das preocupacións. Quero comezar pois con este comentario de Rubén que deixa Rubén Loma no chat e di que vai falar en castelán porque está no coche. Entendo que non está a conducir no coche,
porque senón como vai estar a escribir, pero di que escribe en castelán porque senón o corrector traduce, cambia todo o que di, está claro que es una mala racha, pero hay cosas que preocupan, como que el equipo es como si renunciase a lo que venía haciendo bien la temporada pasada, tener balón y atacar con todo el equipo en el área rival. Bueno, pode ser un dos achegamentos a esta situación que está a vivir o Celta. Rubén quere saber se estamos de acordo, pero antes de respostar a Rubén, está xa por aí, dende o sur de Suecia, dende Lund, levaba xa un tempo sen pasarse por aquí o noso amigo Cumbias. Que tal, Joaquín? Hola, hola. Estoy muy Buenas, amarelo. Joaquín, ¿qué tal? ¿Cómo andamos? ¿Cómo andamos? Parezco un Simpson, ¿eh? Estoy muy amarelo. Sí, Ahora ya está corregido. agora está ben, pero Vale. podía ser cousa non No, sei. teño aquí un flexo apuntando. Bueno, Non é a falta de sol, senón que o que é a luz que tes por aí. Que tal, Joaquín? Benvido de volta ao nada. Barça este. veño iluminado para dar respostas a todas as preguntas que temos. Non sei se vedes o meu nome. O meu nome é Que Volva Bamba. Sí, cada pregunta que volva Bamba. Bueno, pois bambismo número 2, non? O bambismo sub 2. Está aí Joaquín. Bueno, volto a pregunta de Rubén, se estamos de acordo co que él comenta acerca da situación do Celta, razóns que poden ser, se estades de acordo ou non, e que outras explicacións podedes dar a estes 5 puntos de 21, un xogo que no partido do Elche, pois, foi deficiente dende o meu punto de vista. Home, outro día a min sí me pareceu unha cousa significativa comparando co que sucedeu noutros encontros, que as palabras de Giláldez tras o partido, ¿no? A primeira vez que o adestrador sinala con claridade que o equipo, se non lembro mal, dixo que nos hemos visto superados, teño aquí diante, non hemos sido en ningún momento nosotros mismos, no hemos tenido la capacidad de salir de su presión, contra los equipos que juegan a pares estamos teniendo muchas dificultades, no hemos sido capaces de ganar ni primera ni última línea, el principal responsable soy yo, hay un exceso de responsabilidad por hacer las cosas bien, pero hay que reflexionar y, bueno, ver un pouco lo que hai, ¿no? Pero esta cousa de sinalar que hasta hace 2 partidos en canto ao xogo, máis ou menos, pero que o partido, digamos, de outro día marcou un punto de inflexión, ¿no? Penso que sí, o que di Rubén, penso que a cousa é verdade. Quer dizer, o do outro día foi non unha masterclass do Elche, tampouco hai que poñerse así, pero sí é verdade que unha persoa que lee o que ata agora leía tan ben os partidos, o outro día non, como que daba a sensación de que non sabía moi ben que se podía facer e o equipo estivo completamente desnortado, ¿no? Hubo un momento na segunda parte onde Marcos Alonso se miraba con outra xente, ninguén sabía un pouco o que facer, e foi un día destes onde, eso, coas excepcións que sinalamos antes, é que ninguén disputou en canto a rendimento. Foi un partido moi semellante ao primeiro contra o Xetafe, pero penso que foi aínda peor en canto a non saber a que se quere xogar. É un pouco preocupante, non? E o mesmo que pasou noutros partidos, seguimos en ter presión, seguimos en ter iniciativa, en canto vamos para adelante, calquera equipo que arma un pouco a estrutura xa nos bota cara atrás, eso penso que é un pouco preocupante, non? Fernando, Joaquín. A ver, un poco por partes. Hablabas antes, Antón, de que hay gente que, bueno, que piensa que merecemos un poco más de puntos, ¿no? Pero al final son detalles. Se merecen puntos si realmente en acciones concretas estás acertado. Por poner el último ejemplo, hay una ocasión de Miguel Román, que es de lo poco que creó el Celta, un gran pase de Mingueza. Y claro, la manda donde la manda. Yo no digo que la marque, pero es que la manda ni siquiera cerca de la portería. Entonces, si ya creas poco y te cuesta, esas acciones pueden marcar un partido, aunque tú estés mal. Es decir, marcar un gol en ese momento te marca el resto del partido. Y contra el Mallorca igual, es decir, haber defendido un poco mejor, estar un poco... Es decir, al final, lo de merecer, yo creo que cada vez va perdiendo un poco más de fuerza por eso, porque el fútbol en muchas ocasiones se puede, digamos, te puede favorecer por acciones muy concretas.
Y en este caso es verdad que al Celta en la primera parte le cuesta mucho crear ocasiones, las pocas que tiene, pues ya vemos dónde acaban, ¿no? Y bueno, la que tiene Borja, evidentemente, está de dulce el jugador gallego y la mete, ¿no? Menos mal que está él, porque o empatamos o maquillamos el resultado gracias a él últimamente, ¿no? Entonces, bueno, eso por un lado. Luego, evidentemente, nos enfrentamos a un equipo que realmente está más que hecho. Es decir, el Elche es un equipo que no parece recién ascendido. Es un equipo que además, cuando tiene el balón, no especula en ningún momento y tiene claro cómo jugar. Y al Celta realmente, sobre todo en la segunda parte, en la primera no tanto, pero en la segunda parte, realmente el Elche no se pensaba en un segundo lo que hacer con el balón. Y además es que lo hacía bien. Entonces, era como una máquina de fabricar ataques uno detrás de otro. O sea, en ningún momento el Elche, digamos, marea el balón detrás, sino que cada vez que lo coge va hacia arriba y al Celta, evidentemente, eso lo hundió, ¿no? Entonces, bueno, el Celta, que es un equipo ahora mismo que parece, aunque nos creíamos que no, está en construcción otra vez, tiene un poco que reinventarse, pues con un equipo que está a este nivel, como es el Elche, que tiene las cosas tan claras, que parece que no ha pasado una pretemporada por él, pues ya vemos cómo está, ¿no? Entonces, bueno, las consecuencias son un 2-1 y menos mal, ¿no? Menos mal que está Radu y sostuvo un poco el marcador. Entonces, evidentemente, pues hay que mejorar, hay que, pues, un poco volver a lo que fue el equipo de Giraldez cuando el año pasado, pues, el otro día lo recordaba, 8 partidos sin perder y de qué manera, además, estábamos jugando. Entonces, bueno, no creo tampoco que haya que cambiar demasiado la filosofía de Claudio, como hoy dice un poco el Faro de Vigo, ¿no? Que leía yo esta tarde, que si Claudio tiene que cambiar algo tiene que cambiar, pero yo creo que la filosofía estamos todos de acuerdo con ella. Lo que pasa es que, evidentemente, pues hay que hacer retoques, no digo un giro radical, pero evidentemente luego físicamente el equipo no está, yo creo, a un nivel en general bueno, es decir, ahí también tenemos que mejorar. Veo muchas veces físicamente que nos superan muchísimos equipos y son una suma de factores que, insisto, sigue siendo muy pronto. Evidentemente no me gusta verme ahí cerca de los puestos de descenso. Creo que hay margen de sobra para mejorar y la plantilla en sí, es decir, yo ya he dicho que no es una plantilla para tres competiciones, hace tiempo que lo vengo diciendo, pero también creo que es una plantilla, digamos, para estar algo mejor de lo que estamos en la tabla, ¿no? Entonces, bueno, se nos han ido puntos por detalles, pero es que esos detalles también hay que hacerlos bien para merecer más puntos, con lo cual, pues bueno, quiero decir, no hay que flagelarse tanto en el sentido de, bueno, qué pena, pobres de nosotros, que merecíamos más. No, bueno, para merecer un poco más yo creo que hay que trabajar un poco más. Entonces, bueno, es un poco la suma de todo, ¿no? Tamén remontamos. Sí, tamén remontamos. Sen pasar por aquí polos micrófonos do Barceleste, entón trasladoche tamén os demais a unha das preguntas de Rubén Lomba que di a que credes ou a que crees ti que se debe esta mala racha do comezo do Celta. Cales poden ser as chaves dende o teu punto de vista, dende o voso punto de vista para esta situación? Bueno, eu creo que moita xente, eu escutei por aquí a moita xente decir que falta cantidade de xogadores, eu creo que falta calidade. Non vexo cantos partidos en primeira división ten Joel Lago ou ten Hugo Sotelo ou Hugo Álvarez. Non temos xogadores contrastados. Non sabemos como de bo vai ser Hugo Álvarez. Non sabemos como de bo vai ser bueno, Radu era unha incógnita, non? Mesmo Brian Zaragoza tamén, non? Brian Zaragoza tamén, o tipo que parecía máis contrastado e máis prometedor. Claro, que eso tamén ese é un problema tamén, non solamente hai xente que ten pouco contraste, sino que aquelas pezas que trouxemos de suposto reforzo, ¿no? A figura de Yudulá e de Brian Zaragoza non están a dar todo o resultado. Se lembrades, falábamos de que este era o ano onde, os reforzos novos tiñan que ser contrastados e que a xente que non explotou, que tiña que explotar. E falábamos de Williot e falábamos de Moriba. E penso que, non sei se será cedo ou non, pero polo de agora non están explotando máis Moriba que Williot. Moriba sí que está aí. Pero tamén penso que ese é un problema, ¿no? Que as dúas pezas que se trouxeron das tres, digamos, novas, non están a dar o rendemento que se esperaba. Non podemos, penso eu, seguir
dicindo que, bueno, que es que viñan con mala forma física, pois que xa levamos un montón de jornadas e o tema do físico é un dos problemas importantes, non? Xunto co que decía antes Fer, estas cousas de merecemento, non? É verdade que sempre ao inicio dos partidos temos 10-15 minutos onde xeramos algunha cousa. O que pasa que o acerto é tan negativo que o que decía outro día, penso que o tiro de Román é unha cousa de decir, joder, é que parece que o sempre, pero é que nin tan sequera rozou ninguno dos 3 paus, non? Entón, claro, fue como si fuera eso. Aunque pongas 2 porterías, creo que no entra, No, bueno, despois de un pase increíble de Mingueza, que foi o que fixo nese partido tamén. Foi un erro que veu perfectamente, e claro, esas cousas son as que quizáis nos fagan dubidar ás veces da calidade do contraste que decía Joaquín, ¿no? Que en todas esas ocasións que fomos capaces de xerar, moitos partidos pues, poderían ser tido victorias claras, ¿no? Pero é que non conseguimos ter ese acerto, pues tamén por eso, por esa... Eu non sei cantos xogadores temos no plantel. Todos. O sea, que la plantilla numéricamente está completísima, está completa, no puede haber más. No. Cantos xogadores temos no plantel que cesan de primeira división. Claro. Eu non o sei, porque o Miguel Román poderá ser moi bon, non sabemos se é un xogador de primeira división ou primeira federación aínda. O mismo aplica a Pablo Durán, o mismo aplica... non sei, a mí estáme decepcionando moito a progresión de moitos canteiranos, a verdade, canteiráns, porque, por exemplo, o partido do Stuttgart, vale, físicamente pásanos por enriba. O único que estivo a nivel, o único que ten físico do equipo, que é Ilaix, Borja. Bueno, os demais superados, tanto a defensa como o pobre Beltrán con 1,60 m chocándose con 2 tanques Panzer ali, pues bastante fixo o tío. Temos que, bueno, eu creo que o Celta ten que perder o medo. O partido de Stuttgart foi moi decepcionante polo medo que tivo o equipo e tal. Que máis dá? Home, sai a xogar aí e practica o fútbol que ti coñeces, que tampouco son tan bos os tipos do Stuttgart, non son o Liverpool. Non son o Liverpool, pero están por enriba do Celta, iso está claro. Bueno. Non sei, tampouco, en principio, estamos xogando na competición. Eu tampouco vexo o Stuttgart... Non son unha gran aficionada á Bundesliga, pero non diría eu que están moi por encima. O Bayern de Múnich, sí. O Leverkusen tamén. O Stuttgart, teñen que demostrarlo. Outro día demostraron, xogaron mellor que nós e mereceron ganar. Pero non me poño, na Europa League, eu poñome debaixo de un ou dous equipos. O Celta ten a obrigación de competir contra os demais, que para iso quedamos sétimos o ano pasado. O Stuttgart é un bo equipo como é o Celta. E temos que practicar o noso xogo. O Elche está en boa racha, é un equipo que sabe xogar, ten o xogo máis claro que o Celta, pero meteunos un meneo. Foi un partido frustrante. Eu apaguei, no minuto 70 apaguei. Dicen, é que este partido dura 150 minutos e o Celta non marca outro gol. Pim, pam, parecía, un baile. Parecía o Barça de Guardiola contra o Numancia, o Levante de 2009. Lamentable o equipo. Non temos a templanza no medio campo para ter o balón. Arriba, cero creatividade, Aspas. Bueno, ten 37 anos, non podemos pedir máis, pero está fatal. E os demais, pois, non axudan. Brian, estamos esperando unha actuación determinante, vense detalles, pero pouco máis. A min Jutgla gústame, pero bueno, creo que... Non sei, xogaría con Borja todos os minutos posibles, tal como está o Panda. E Jutgla por banda non sei se rinde tan ben. Pero eu son bastante negativo coa situación. Non me gusta nada como pintan as cousas. Non vexo unha... Ou 3 ou 4 xogadores cruciais, os que foron importantes o ano pasado, suben o nivel ou podemos estamparnos, vamos, dun xeito trágico esta tempada. A mí hai unha cousa que me preocupa un pouco, non simplemente polo resultado, sino porque, claro, falamos do equipo que o ano pasado, pois contra todo pronóstico realmente, conseguiu a clasificación a Europa League. Pero vos credes que este equipo deste ano é o mesmo equipo que o do ano pasado? Porque hai xogadores que non están, aos que non se lles atoparon recambios. Hai xogadores, por suposto, da canteira que están a facer o seu traballo, algúns con máis, outros con menos acerto e con máis ou menos progresión,
E despois, pois, tamén están xogadores que non son da canteira, que son xogadores moito máis experimentados que por unha razón ou por outra pois non están dando nin o 90, non digo 100%, pero nin o 90, nin o 80% do que deron o ano pasado. Para min esas poden ser tamén chaves do que está a ocorrer neste comezo de tempada, máis aló de que alguén poida criticar o adestrador por cambios que faga ou por plantexamentos, etc. Pero a min dame a sensación de que Claudio non conta exactamente co mesmo tipo de equipo que tiño ano pasado. Non sei como vedes vos iso. Jorge, dale, si quieres. Sí, a ver, eu penso que sí. Quero dicir, hai cousas que está claro que, a pesar de que bueno, hai un montón, bueno, unha boa parte da plantilla que segue estando aí, pois hai algunhas pezas claves pois que non están. Evidentemente, claro, agora pois un pensa, pois o mellor se tiña que ter, pois non sei, feito algún esforzo porque un xogador tipo Alfon quedase, non? O mellor encaixaba mellor dentro do esquema que estaba plantexando Galdez nos últimos partidos da tempada pasada, non? O mellor, claro, eu tamén entendo o tema de Fer López, pero que Fer López estaba chamado a ser unha peza importante e xa era unha peza importante. Entón, claro, marchan esas dúas pezas e ti buscas recambios que non acaban de encaixar. A mí o que non me gusta nada é o comentario este que se está a facer todo o tempo de que bueno, Brian Zaragoza é un xogador que ten moita proxección, que o tema físico tal, pero que non acaba de encaixar no esquema. Claro, pero é que o esquema é o que é. Entón, se tes pezas que non encaixan no teu esquema, o cambias o esquema ou adaptas cousas. E penso que cando a xente di o tema da filosofía non se pensa tanto no tema da idea, ¿no? Que do tipo de equipo de xogo que ten Giraldez, senón de facer un pouquiño algún axuste con as pezas novas que tes e sacarle rendemento a todo o que tes, non? Pero non sei, penso que sí, que evidentemente non é o mesmo equipo e que non se está a dar coa tecla que faga funcionar as pezas novas que trouxeches co esqueleto, co armazón do que tiñas, non? E menos mal que o tema complexo que era a portería non saiu mal, porque de novo volveu a facer un partido inmenso. De feito, ele estaba desquiciado. Estou facendo o partido do século e non estades a responder, non? Entón, claro, eso tamén se lle viu, non? Eu penso que aquí nos Estados Unidos deron a Radu como MVP do partido, mesmo que non foi un xogador do equipo que gañou o partido. Aquí tamén. Pero claro, temos outro problema, que é que non teñamos lesións, nen problemas, nen historias. Bueno, lesións xa hai tamén, que ese é outro dos problemas. Claro. Xa tivemos dos sustos, con Radu. Xa tivemos dos sustos. Un par de sustos. O outro día, cando se tocou o muslo, eu xa dixen, hostia... En Stuttgart tamén estaba un pouco mancado, creo. Entón, claro, é problemático. A ver, yo creo que hay jugadores que han mejorado este año. Hablo de Moriba, por ejemplo, Sotelo van hacia arriba y luego hay algunos que van hacia abajo. Willett Schwedberg, por ejemplo. Y hablaba, por ejemplo, Jorge de Brian Zaragoza. Y es verdad que aún le falta, claramente. A ver, se ve progreso, pero aún le falta. Y ahí a mí el esquema y el estilo no me sirven de excusa. Es decir, un jugador como Brian Zaragoza, me da igual el esquema y el estilo que utilice el entrenador. Me da igual. Es decir, él de forma individual tiene que dar más al equipo de lo que a lo mejor está dando. Le faltará un poco, pero es que yo no lo relaciono. Es decir, no es que no se adapta al esquema o al estilo, ¿no? Pero es que me da igual. Hay situaciones que son muy favorables para que él se luzca y de momento pues no está dando todo lo que esperamos de Brian. Entonces, bueno, yo no mezclo y no cruzo ahí el estilo con lo que puede dar Brian. Brian tiene que mejorar claramente y... Sí. Se lembras, houve moitos partidos que xogou co Osasuna o ano pasado que facía uns desbordes increíbles, non? Ese era un tipo de desborde que precisamos neste equipo. Este ano non sei por qué, supoño que o físico é un tema importante, pero tampouco sei por qué de repente este ano o físico está tan mal. Ese tipo de desbordes a toda agora non o... Claro, bueno, algún detalle, tivo, algún detalle, tivo. Claro, sí. pero tiene que ser más constante. Y el Osasuna tiene un estilo igual que el Celta, con lo cual, pues ahí voy a que no es excusa
el estilo para decir que no está rindiendo, ¿no? Y luego, bueno, antes me quedó un apunte ahí en el aire de Miguel Román, ¿no? Que hablábamos de que, bueno, uno de los nuevos, evidentemente se tiene que adaptar. Evidentemente no es un jugador hecho aún en primera, pero el objetivo de Claudio y el del club, entiendo, es volver a hacer un jugador de primera de un canterano, como se ha hecho con tantos, ¿no? Y ahí quiero, bueno, un poco criticar a la Liga, ¿no? Porque los resúmenes de la Liga, que los veo normalmente cuando acaba el partido, son de 3 minutos y pico, y para las pocas ocasiones que el Celta tuvo, como esa de Miguel Román, y no aparece esa ocasión en el resumen de la Liga. Entonces, claro, me parece un poco, no sé, criticable que realmente en un resumen en el que el Celta tiene, nada, 2 o 3 ocasiones como mucho, pues no salga esa, ¿no? Y no es la primera vez que pasa, en un resumen de la Liga. Iso ten moito que ver, Fernando, con esas típicas estadísticas enganosas do fútbol, non? No que, pois, un pase ao porteiro rival é un tiro entre os 3 paus e un tiro que pasa rentes da escuadra e non entra, pois non conta como tiro entre os 3 paus, cando é moito máis perigoso, aínda que o resultado é o mesmo, porque non hai gol, ¿no? Seguramente hayan utilizado ese criterio de que el balón salió a Cuenca y entonces no lo ponen en el resumen, pero aún así... Foron a Cuenca e non atoparon o balón, estaban aí buscando por Cuenca, non estaba. Entonces, bueno, eso, hay jugadores que han subido el nivel, otros que han bajado, pero aún así yo no veo un problema individual, veo un problema colectivo en este inicio de arranque. En este inicio sí, totalmente. Era o que iba a decir, Fer. Era precisamente o que iba a decir, que eu creo que Brian Zaragoza nun Celta que transite ben, un equipo que mova o balón rápido, que teña espazo. Brian Zaragoza é un cañón, é un xogador moi bo. Por aquí vemos que sí, que é certo que Brian non está ben, pero é que tamén os xogadores son moi dependentes do contexto. Eu, por exemplo, veme a cabeza, por exemplo, Nico Williams. Nico Williams, cando xoga coa selección, é un xogador de 90 millóns de euros. E cando xoga co Atleti, pois é un xogador moi bo, pero de 50 ou 55. Polo estilo de xogo dos dous equipos, estando na mesma tempada, ao mesmo nivel, dependendo do contexto do equipo, cos xogadores que como este tal, no Atleti un equipazo, é que depende moito deso. Se estivemos nun Celta que transita ben, con un Aspas inspirado, con un centro de campo que poidera xerar, pois eso, ventaxas dunha forma de mover o balón dun xeito rápido. Eu creo que Brian con espazo é letal, pero non, estamos moi... Que balón recibe Brian? Pegado a línea de cal e pase atrás. Non podemos pedir tampouco que teña... A Brian Zaragoza é un bo xogador, non é unha superestrela do fútbol mundial. Non é Dembélé, non é Mohamed Salah, non é un xogador de primerísimo nivel. Non podes pedirlle a Brian que en estático ten boa arrancada, pero non é un xogador tan diferencial polo físico, pola velocidade. Transitando con espazo, sí, é un xogador moi bo, pero temos que crear esas oportunidades e mover o balón para que teña... E aplica con Jutgla e aplica con case todos. Está fallando dentro do colectivo, e eso fai que todos os xogadores, un por un, parecen peores do que son. Sí, eso, a verdade que así, se ve cada partido, ¿no? Este tema de bueno, non ter, digamos, ataques claros con espazos claros, ¿no? En canto temos o balón, realmente nas 2 ou 3 poucas contras que se xeneran, enseguida o equipo rival se rearma moi ben e nós pois, non estamos sendo todos rápidos e todo o intensos que precisamos, non? Pasa, por exemplo, cos balóns divididos, non? Que o outro día non collemos un só balón desa maneira, nos 90. Pero eso habla del buen orden del Elche, de la buena colocación de los jugadores del Elche. Claro, fala un pouco máis de nós, Pero claro, tamén fala un pouco máis de nós por ese motivo, porque eu estou vendo os rivais colocados perfectamente. E nós non acabamos nunca esa colocación. Sempre que arrancamos, como nada, tiro cara atrás, outra vez cara ao porteiro, outra vez cara á defensa, e non somos quen de tirar para arriba. Eles que con 4 movimentos xa está o equipo outra vez no noso campo e non somos quen de sair de aí, non? Ese sí que é un problema claro de intensidade e de estrategia, non? Sí, o mediapunta que conecte co medio campo é algo claro. Iso é importante e levamos falando ben tempo diso, porque isto non é algo desta tempada, xa van alo menos 2 tempadas que falamos disto e isto non se incorpora. Se tamén antes falábamos, no, dos xogadores que tiñan que explotar e non explotan,
pero é que os que xogaban estupendamente este ano parece que non son os mesmos que o ano pasado, non? Evidentemente que hubo un problema de lesións puntuais, pero evidentemente Marcos Alonso non está sendo o mesmo xogador determinante que o ano pasado. Aspas mesmo, quero dicir, leva encaixados 2 partidos que non sei se son os seus 2 peores partidos da carreira, pero se non, case, que... Pero a iso me refería eu, Jorge, cando dicía antes que hai xogadores que non están, ou no caso de Aspas, xa ten un ano máis, e non é que ti poidas realmente atopar un xogador que vaya a cubrir a Aspas, pero tiñas a un Fer López que lisca, non tes un xogador desas características nin de lonxe. Entón, claro, iso tamén se nota moito, non? Sí, bueno, o tema de Fer xa falamos, quero decir, bueno, non tes un Fer López, pero bueno, en principio temos sendo un perfil diferente, máis encarador que creador, un Brian Zaragoza que en principio iba a crear máis oportunidades, un Jude Glad que tería que competir co posto co Panda, e bueno, veremos. Eu creo que, eu non sei, vexo cousas positivas. En xeral, xa digo, son negativo porque vexo, sobre todo en defensa, non vexo moita solución a isto. Vexo a situación moi complicada. Nin Joel Lago, nin Carlos, dame moito medo o Celta atrás. Son xogadores que cumplen, pero claro, estamos no limbo. É complicado saber se estos xogadores, pois eso, son de primeira división ou primeira federación. Non vamos a esperar que todos teñan un nivelazo para competir en Europa. A min Javi Rodríguez é o que máis me gusta, pero bueno, necesitamos unha boa versión de Marcos Alonso e que Starfel este físicamente para xogar, porque senón... Sí. Jorge, tendo en conta o que comentabas, hai uns intres, este comentario de Alex Gómez, demasiada cantera forzada a subir para cubrir huecos e así non se pode, non é realista que esos canteranos sean válidos para a primeira división. Bueno, falando da canteira, pensades que a este Celta lle falta realmente un equilibrio entre os xogadores novos da canteira e xogadores máis contrastados de máis experiencia? Porque ese pode ser tamén un problema, tendo en conta que moitos deses xogadores, como dicía antes, con experiencia, pois non están a dar o que deron o ano pasado, non? Sí. Sí, a ver, eu penso que tamén falamos disto moito, non? Sempre estamos de acordo en que a idea perfecta cos mimbres que temos e intentar, pois, ter ese balance, non? Ese equilibrio entre, pois, a xente que teña máis experiencia e a xente nova que poida sacar, non? E aos últimos partidos da temporada pasada, pois eso estuvo un poquinho aí. Evidentemente, pois contábamos con Patricio, non? Pero tampouco sabemos moi ben, claro, que ven primeiro. Temos esta filosofía porque é o que hai, porque non fomos quen de realmente reforzarnos todo o que se tiña que reforzar porque o tema económico, bla, bla, bla. Entón, temos que intentar facer o mesmo que ano pasado. Pero, claro, en ese balance vai ser moi complexo, non? Claro, as pezas pois, non son as mesmas, non é o mesmo pois, estar xa ao final con esa idea que houve o ano pasado que agora empezar e comezar coas 3 competicións, claro, que ese é o problema fundamental, non? O mellor solamente coa Liga faz esta filosofía e o mellor, bueno, pois podes ter máis calma, non? Pero penso que todo o mundo xa está pensando, ¿no? En cousas que tampouco son boas, ¿no? Esta idea de, bueno, Europa é un premio que para disfrutar, tal e cual, pero, claro, se ti quedaches o ano pasado nesa posición e estás competindo, o que tampouco podes tirar a competición, ¿no? Que non digo claro que non. Pero parece que a idea esta de que todo o mundo é, bueno, é un premio, e da igual, pois non, non da igual. Eu creo que o equipo xogue decentemente, que os 8 partidos que dispute, pois... Sí, esa cuestión, para min, Jorge, que como se pode disfrutar se non das unha boa imaxe? Iso non é posible. Isto é unha contradicción nos termos, non? E pode darse unha boa imaxe e perder. E perder, por suposto, claro. Porque hai equipos que son mellores, e xa está, non pasa. Xa está, sí. E tivemos moitos partidos nos que dominamos e ao final pois empatou, se perdeu e aí ninguén dice nada. E ninguén dice nada porque, bueno, ves que o equipo ten unha idea clara, hai unha claridade de xogo e non sabe porque ás veces pois non hai acerto. Pero non falamos diso, falamos de que non hai idea. Por exemplo, sí. O ano pasado, cando, bueno, quitando a polémica arbitral contra o Madrid en Copa, sí. Hostia, competiuse ben.
E logo, bueno, ven Mbappé e tal, bueno, de lío arbitral tal, e logo ven Mbappé, marca un golazo tal, pois que vas a hacer? O mesmo do Atlético de Madrid tamén, o ano pasado. Sí, claro. É que eso é o mínimo. E se competimos contra o Madrid, non vamos a competir contra o Pau, contra o Stuttgart. Que podes palmar, o normal é que palmes en Alemania ali, un estadio impresionante, un bo equipo, vas a palmar, pero que non pode ser é que parezcas un equipo que temos máis fútbol do que vimos outro día, rifando balóns ali para arriba a que os baixara Iago Aspas con 37 anos, que é isto? Non sei. Claro. Como saímos co balón sempre está a ser un problema, é que xa dende o momento no que o porteiro intenta mandar para arriba o xogo, é que non parece que xa non sabemos nin que facer dende o comezo da xogada, non? Eso é complexo. Es duro, sí. Estoy de acuerdo con lo que decía antes Víctor de Beltrán, ¿no? Que Beltrán es un jugador para mí clave porque cose al equipo, le da cohesión y además libera en muchas ocasiones a Ilaix, que además Ilaix jugó el otro día de media punta casi en Elche, que además está en mucho mejor forma que el año pasado. Es uno de los aspectos o uno de los jugadores que ha mejorado. Es decir, la regularidad de Ilaix es la que se le reclamaba y está realmente, pues como yo le pedía el año pasado, ¿no? Que el año pasado era como una montaña rusa, hacía un partido bueno, luego uno malo, y iba así. Este año no. Este año es de lo poco, junto con Radu y Borja, como ya dijimos, que se está manteniendo. De hecho, bueno, luego cuando hagamos las puntuaciones también lo incluiré, ¿no? Pero me parece una de las buenas noticias de este año. Que pasa con Beltrán? Está a xogar menos do que vos gustaría? Como explicades o feito de que Beltrán pois estea no banquiño en tantas ocasións? Eu só entendo se hai algún tema físico polo medio, pero realmente se non hai tema físico eu non entendo que Beltrán Moriba sexa o eixe importante, non? E de feito nestes últimos partidos o centro de campo mudouse bastante, quero dicir, Moriba ás veces os compañeiros cambian, a Beltrán tamén, entón ás veces os experimentos saiu mellor, outras non tan ben, pero, por exemplo, o do outro día non entendí ben, salvo que pois haya temas de lesións dos que nos non coñezamos, non? Pero penso que é unha peza imprescindible. Claro, é certo, de aí Abraham que outro día pois non o fixo ben contra os Stuttgart, pero tamén, claro, o que tamén decía Joaquín, é que aí ao redor de toda esa mole que tiña é que xa bastante fixo, non? Ese partido estiveron totalmente superados todos os xogadores prácticamente. Ese partido ni con Rodri Hernández ali facemos nada. É que é moi difícil. Pero bueno. Sí, pero eu o de Elche non entendí ben porque Beltrán non estivo aí, senón foi un tema físico. Supoño que sería iso para dar descanso, pero tampouco sei moi ben. Pero Beltrán jugó en Alemania, ¿no? Fue titular en Alemania. Sí, fue titular, sí. En Alemania xogou, sí. Pues igual fue uno de los cambios de refresco, pero bueno. E Beltrán fixo un moi bo partido, non recordo que partido que pensei, ostras, facía tempo que non veía. Pues sí. Eso foi o último de Liga, outro que xogamos outro día, se non lembro mal. Sí, cuando volvió, que yo lo recordé el otro día, o sea, volvía de no jugar nada y jugó como si estuviera jugando todos los partidos. Sí, xogou moi ben ese partido, sí. Claro, o tema é eso, que temos que tener un pouco balón e non depender de pelotazo. Fue en Vallecas donde Fran Beltrán volvió a jugar. Sí, fue Vallecas. Claro, entonces es una buena noticia entre todo lo malo que está pasando, que un jugador como él, que llevaba sin jugar, no sé si 4 partidos o los que fuera, que de repente vuelva de esa manera, ¿no? Por las dudas de su último año de contrato, por todo eso, ¿no? Y al final está bien que por lo menos pues vemos que el compromiso de Beltrán en todos los sentidos sigue siendo el mismo desde que llegó, vamos. Sí. Tamén hai unha cousa que dice el Toya que ten moita razón, non? O problema de tanta xuventude que se o vento vai a favor todo ok, pero se as cousas non saen pode haber un problema de confianza, unha victoria aos xoves pode supoñer un cambio de dinámica, non? Sí, eso de acordo. Moi de acordo. Non falamos do penalti de Carlos Domínguez. Bueno, pues hablamos. Que xogada é esa? Esos son os tipos de penaltis que crees que che diga. Non sei, sempre parece que é a manía esta de facer uns saltos estranos cos brazos e co corpo, que é unha forma que realmente, é que é moi claro, é que ti non podes pegar ese bote cos brazos en L, coa man así... Mirar o balón, de costas o balón.
estás de costas o balón, pero estás saltando con un xogador que está movendo a cabeza para onde a move, evidentemente o balón sabes que vai ir por esa zona. Entón, claro, para que saltas? Claro, pero sí, sí. Hai cosas raras. Y sobre todo, que ahora lo veía yo en el resumen, justo antes de que haga eso, Carlos Domínguez está abrazando al atacante. Entonces, claro, pasas de abrazar al atacante o de intentarle obstaculizar a de repente una acción totalmente distinta, a poner los brazos en el aire. Entonces, no hay ninguna coherencia en esa secuencia de movimientos. Es decir, no. Entonces, claro, yo entiendo que lo pite. Es verdad también que no hace. Es decir, el desvío que provoca esa mano es mínimo. Eso es verdad también. Pero bueno, da igual. Es decir, técnicamente, vale, entiendo que lo pite. Pero lo que más me fastidia un poco, además, que depende del Celta, eso, corregir, es que pases de abrazar a un jugador a de repente elevar la mano, a las dos manos al aire. O sea, no me parece que tenga ningún tipo de sentido esa secuencia de imágenes. No le veo lógica. Y luego lo que decías tú, Joaquín, sin mirar el balón, o sea, haciéndolo espaldas del balón. O sea, claro. O sea, es algo a aprender por Carlos, ¿no? Que no digo... que xa non se pode cometer, non? Un xogador desas características. Claro, e ademais que agora hai cousas que os xogadores, especialmente os defensas, teñen que comprender que o fútbol co VAR é totalmente diferente. Ese é o típico penalti que non se pita pois nos anos 90 ou antes da chegada do VAR, sí, non? Claro, pero claro, o VAR pois andan aí a ver e tal e cual, o mesmo xogadores que se deixan no chan na área cando hai supostamente un toque ou non hai un toque, entón pois así se revisa ou non se revisa. Eu penso que un penalti realmente moi riguroso porque é o típico penalti de VAR, entendo que o asubiase e dende logo pois é un erro por defender dese xeito, non? Pero son deses típicos penaltiños, non? Que bueno, pois que co VAR van proliferar e ti tes que ter cuidado e por iso pois moitos defensas teñen que cubrir pois coas mans detrás, non? Sí. Prácticamente como se fosen presidiarios. Sí. Entón, pero fijaros que a pesar de ese penalti, es decir, al final lo para Radu, o sea, ahí no está el problema realmente. Claro, no. Para que veáis un poco la gravedad del asunto, o sea, no es de datos pequeños, es el resto lo que está mal. Eu tiraba un pouco por falta de confianza, porque é un tipo de xogada que creo que tens que facer cando estás fora do partido, que estás mentalmente, que cos nervios de tal, faces este tipo de xogadas que son anticompetitivas. Porque que forma de marcar é iso? O sea, vamos, non sei. Tamén quero decir unha cousa, perdona. Tamén noto que falta experiencia, no? Falta saber competir no equipo. Outro día en Vallecas, quero decir, fan unos faltas. O único que protesta cando me fan unha falta é Borja Iglesias. Porque é un xogador veterano. Que lle pegan patada, pois berrido, e falta. Ás veces, métenos un codazo, tal, non sei que. E moitas que non lle pitan, Sí, claro, pero te iba a decir. A Borja le están haciendo faltas, vamos. Sí, non, a Borja pisaronlle, meteronlle un pisotón de cartón vermello non pasou nada, pero bueno. Falta, eu vexo que a veces, pois eso, os xogadores, os equipos así, o Rayo Vallecano, como din agora por Twitter, padreounos outro día. Meteunos unha padreada, o sea, vamos. Pues, equipo veterano tal, xogando con nosotros, o sea, se xogaba ao que eles querían. Cando querían perder tempo, perdían, cando querían xogar rápido, perdían. E nos, pues nada, veña, vamos a avisar que total, hai que saber competir tamén. Falta xogadores eso. E o fútbol, como sempre dicimos, tamén é moi psicolóxico, porque aquí o que dije Jaime Soto ten razón. Independientemente de lo de Charlie, el año pasado nos lo metían, el equipo reaccionaba y terminábamos ganando, empatando mínimo. Es lo que necesita el Celta ya. Engade tamén Víctor, calquera equipo coa parada de Radu vense arriba e o rival abaixo, pero neste partido o Elche seguiu apretando e o Celta a velas vir. Foi un partido realmente neste sentido para esquecer. O Celta deste ano criticábamos moito o Celta o ano pasado porque sempre ia por debaixo e despois tiña que remontar, pero este ano iso non está a ocorrer. Sí. A min gustaba a remontada, vamos, eu marcaban gol, estaba tranquilo. Sempre que ocorría, pero se non ocorría, pois non moito, non pasaba, moitas veces. A ver, evidentemente lo ideal es empezar ganando, pero evidentemente Claudio no planifica el partido para empezar perdiendo y luego reaccionar. Lo que sí es verdad que en el partido contra el Stuttgart, el Celta empieza a hacer algo cuando le meten un gol y eso es lo que da un poco de rabia. Que realmente... Dos. Lo meten dos. No, pero cuando le meten el primero, el Celta empieza a hacer algo. Entonces, claro, te da rabia que tengan que meter el primero para hacer algo, ¿no? Inquietar al rival.
Entonces, bueno, pues evidentemente a mí las remontadas me gustan, claro, porque al final ganas, pero ya no se trata de remontar o no, o sea, se trata de un problema en este caso más profundo, de juego, físico, etcétera. Sí. Falan de Aspas dependencia durante moito tempo e agora están comenzando a falar xa de Borja dependencia. Claro. A mí me parece un pouco unha exageración e algo para sacar titulares, pero sí é certo que o Celta, para min, ten problemas nas dúas áreas, non? O que significa que tamén ten problemas no centro do campo, porque o centro do campo realmente é a columna vertebral do equipo. Entón, se os equipos rivais con moi pouco son quen de marcar goles e de gañar ou empatar partidos, e despois o Celta pois tampouco crea moitas ocasións claras, e as que crea pois ten problemas para anotalas, realmente vai ser unha situación difícil nunha tempada con tres competicións, non? Para min, evidentemente, a prioridade é a Liga, pero en Europa o Celta ten que xogar 8 partidos, 4 fora e 4 na casa, e o vindeiro partido, despois dunha derrota en Stuttgart, despois dunha imaxe que non estivo nada ben en Elche e unha nova derrota en Liga, pois é este partido que é o debut do Celta non en Europa, senón en Europa en Balaídos, será contra un equipo, bueno, como o PAOK de Salónica, que dentro da Liga Grega non está mal, pero que evidentemente é un equipo, en principio, moito máis asequible do que o Stuttgart. Que agardades despois de todo este run que hai, de todas estes comentarios, estas alarmas que en algúns lugares saltan? Que pensades que ese partido fronte ao PAOK vai supoñer para este Celta de Claudio Giraldez? Teño que leer a plantilla que ten o PAOK un momento. Pero conoces alguno? Pero porque non coñeces os xogadores ou porque estás a ver a Liga Grega aí en Suecia? Non teño nin idea de quen xoga no PAOK, entón quero ver se some algún... Bueno, Ioannidis xa non está, agora está en Portugal, así que... Yo quería hacer una puntualización a lo que decías antes, Antón, antes de hablar del PAOK, que hablabas del medio del campo y de que se falla arriba y abajo. Yo discrepo un poco, es decir, evidentemente se falla arriba y abajo, ahí coincido, pero lo que está menos mal o lo que está bien realmente es el medio de campo. Yo hablaba antes de Moriba, yo hablaba antes de Sotelo, es decir, eso es lo salvable. Lo que no se salva es la zona de arriba y la zona de abajo. Fallamos arriba y fallamos abajo. Tens razón, pero eu falo do feito de que cantas ocasións, está claro que algúns dos mellores xogadores, pois, por exemplo, Moriba, que estivo ben en moitos partidos e tal, están no centro do campo, pero cantas veces ves que o Celta pega patadóns para ver se o balón chega arriba e Borja pode baixalo sí, claro. Iso tamén fala un pouco da situación no medio campo, non? O que quería dicir. Sí. Confirmamos que non coñezo ningún xogador do PAOK, Bueno, eu probablemente tampouco, pero bueno, Ioannidis, que era o que si soaba, pois agora xa non está, e o PAOK creo que vai terceiro na Liga Grega, polo que puiden ver. Superliga Grega. Superliga Grega. Cuidado. Sí, que eso de super, ultra, nomes así de facelo máis interesante, pois existen. En España é simplemente la Liga e xa sabemos que é la Liga Española, pero non esa grandísima Liga que nos querían vender. Que agardades dese partido? Dende un punto de vista xa non só futbolístico, pero tamén anímico, psicolóxico, para un equipo que está sen gañar, que non consigue gañar, que ten ese problema desa ansiedade de sacar puntos na Liga, e despois pois ten este partido, despois dunha derrota clara en Alemania, pois xogando na casa diante da súa afección fronte a un equipo que eu penso que é máis asequible, non? A ver, penso que todo o que se xoga o Celta no partido do xoves digamos que un 80% anímico e un 20% de outras cousas, non? Está claro que o resultado do que suceda, o que pase nese día vai ter repercusións, sobre todo no ánimo, que ahora mismo o que está a fallar, non? Se consigues facer un partido máis ou menos decente, tes a sorte de que pois, o que non te entrou te entra, e das unha boa sensación de volver, pois iso, a circular o balón, a crear espazos, a intentar pois, dar unha versión
pois interesante do que fixeches noutros momentos onde xogaches ben, se consigues gañar pois cunha certa solvencia, un 2-0, un 3-0, unha cousa así, dando un bo resultado, pois claro, penso que xa encaras o partido do domingo de outra maneira, e sobre todo o seguinte, non? Quizás o partido do domingo é un partido deses que aínda que xogues ben, pois sempre che pode pasar o que ocurriu nas últimas dúas tempadas, que fixemos uns partidazos inmensos contra o Atlético de Madrid, perdimos 1-0, unha cousa así rara, non? Que, bueno, unha cousa tremenda, non? E ainda por riba agora que veñen, pois, eu non penso que sexa moi malo que chegue o Atleti despois de meter 5 gols. E penso que ao Celta iso vai beneficiar e non prexudicar, todo o contrario. Pero sí, penso que o partido do xoves ten máis que ver co tema anímico e co tema da disposición que o equipo que sexa capaz de decir, vale, pois isto podemos arranxar facendo isto que, bueno, sabemos facer, non? Penso que aí. Ahora, claro, se temos un partido parecido a estes outros dous, xa o partido do domingo vai ser outra cousa. A ver, evidentemente yo espero una mejor imagen que en Elche, un poco pues que sea fiel a lo que fue el año pasado el Celta, y luego evidentemente coincido con Jorge, es un partido para levantar el ánimo, es decir, no te estás jugando todavía el seguir o no en Europa en la siguiente fase, todavía no estamos ahí en ese tramo, pero sí, es decir, aquí estamos hablando de que el Celta recupere su identidad y evidentemente queremos ganar después de la primera jornada con derrota, pero sí, yo coincido, o sea, es un partido para animar a jugadores y afición, a los dos, porque evidentemente hay ahora mismo un clima, pues eso, de desánimo normal. Y yo pienso que sí, evidentemente el PAOK no se espera que tenga el mismo nivel que el Stuttgart, ¿vale? Un Stuttgart que hablabas antes, Joaquín, del Stuttgart. Fíjate, yo creo que el Stuttgart, aunque a lo mejor a primera vista no parece ser el otro día un equipazo, yo creo que la inteligencia y la experiencia europea que tienen, es decir, hizo que no hiciese falta que estuvieran al 100% para hacer lo que le hicieron al Celta. Es decir, yo creo que ahí el Stuttgart demostró más saber estar psicológico que físico. Es decir, yo creo que el Stuttgart le gana al Celta por saber estar en el campo y por saber esperar su momento. Y el Celta es un equipo que en ese partido está desesperado, está, digamos, impreciso y está como con prisa, sin tener por qué. Está acelerado, con demasiado nerviosismo y queriendo hacer todo muy rápido. Y el Stuttgart ahí fue mucho más inteligente. El Stuttgart lo que hizo fue, vamos a empezar a hacer pases normales sin hacer cosas raras, y es lo que hizo. No hizo cosas raras. Cogió el balón, lo manejó, lo movió de un lado para otro, sin tampoco volver loco al Celta, y con eso le fue suficiente. Y yo creo que si hubiera tenido que hacer algo más para ganar, lo habría hecho. Pero no les hizo falta. Entonces, ahí está la superioridad del Stuttgart contra el Celta el otro día, ¿no? En ese aspecto, que no es tan visible, pero yo creo que ganaron sin sufrir prácticamente nada. Y lo que es el fútbol, es que en el último minuto casi de partido les pudimos empatar a 2. El fútbol tiene esas cosas, Entonces, bueno, yo creo que contra el PAOK, bueno, espero que la imagen sea distinta. Eu estou pensando agora, claro, no PAOK, pois eso, mira, sí que ao final sí que coñecía un xogador, un Tyson que xogara na Liga Ucraniana. E Ioannidis, por certo, non xogou no PAOK, senón no Panathinaikos. Isto foi un erro meu. Pero es que eu imagino agora, pois, a 4 tíos en Salónica facendo o bar de PAOK, dicindo, pois mira, pois vemos de empatar en Liga tal contra este equipo que está casi en descenso da Liga Española, temos que remontar e tal, e facer o noso xogo. Vexo todo moi igualado. É moi complicado saber cal é o nivel destos equipos de Liga Grega, de tal. En principio, pues es lo que espero, que un Celta recoñecible. Que non se poña nervioso co balón, que compita. Eu creo que temos que dar a mensaxe, ten que dar aos xogadores que vale, que o Stuttgart, que é mellor equipo ganos tal, vamos a xogar o noso fútbol. Que sí, que vamos a perder, pero vamos a xogar. Sobre todo, a primeira se me dis, ok, temos que ir a gañar a Alemania tal, na última xornada, hostia, moita presión, pero temos que sair, pois vamos a facer o fútbol que tal, disfrutar e competir, por suposto,
non vamos a exixir a este plantel que gañe a Europa League, non estamos obligados a elo, pero sí a competir contra este tipo de equipos e que non pode dar presión de tal, e, bueno, pode ser outra oportunidade máis de cambiar o rumbo da tempada. Se facemos un partido bo e gañamos tal, pois pode ser, pois, bueno, o principio dunha boa dinámica. Pero é complicado. Eu só pido competir e que non pese tanto o balón como Exacto. Claro, pero pese o resultado de 2-1, que finalmente un pode dicir, 2-1 só é un gol, non hai tanta diferencia, realmente o Celta non competiu en Stuttgart durante 80 minutos, non? Entón, claro, lo mejor que nos pudo pasar fue perder 2-1 en ese partido. Sí, porque despois os goles van ser importantes nesta nova versión, nova versión que xa non é fase de grupos, non? Non sei se vos preguntei na ocasión pasada se vos gusta ou non vos gusta esta nova versión, non? Este novo tipo de competición con liga de 32 equipos. Lo preguntaste, sí, yo decía que sí me gustaba porque premia mucho más el esfuerzo que se hizo la temporada anterior, porque te da 8 partidos y no te lo juegas. Y recordaba aquella eliminatoria del Celta con Víctor Fernández en uno de esos 4 años, donde el Celta creo que en la primera eliminatoria contra un rival muy flojo, entre comillas, de Europa del Este, si no recuerdo mal, pues era eliminado, ¿no? Entonces, claro, te dejaban 2 partidos fuera de la competición. Este torneo, este formato, te da la opción de, pues mira, aunque hayamos perdido 2-1 en Alemania, quedan 7 partidos para pues clasificarse entre los, creo que son 24 primeros, puede ser, que te da acceso a... Sí. Hai 24 entre 36. Pasan directos e logo os outros. O ano pasado, con 10 puntos pasabas de ronda. Es un formato que beneficia al equipo por haber hecho el esfuerzo el año pasado y beneficia a la afición, que disfruta más tiempo, haga lo que haga el equipo de este premio, ¿no? Sí, a mí a verdade é que non estaba no programa. Non estabas, por iso estaba pensando se preguntar ou non, Jorge. Eu estou de acordo, a min gustame moito máis a competición desta maneira, sobre todo porque tamén hai certos equipos que non terían tanta oportunidade o que di Fer, no? Se tes un premio do ano pasado, polo menos tes unha garantía de que vas disputar 8 partidos dunha forma aleatoria tamén, que poden ser na casa ou fora, e esta cousa que, bueno, non está tan é o mesmo para todos. Penso que precisamente que lles moleste a algúns equipos grandes, a mí eso gustame máis. Es buena señal. Claro. Sí. Tamén penso que os partidos europeos todavía tiveron sempre esta idea, ¿no? de un equipo pequeno que pode xogar contra un grande e facer un partidazo, ¿no? Eso penso que se recuperou con este formato. E tamén é verdade, eso, bueno, unha cosa que o meu equipo das Illas pasoulle o ano pasado. Quero dicir, te podes facer 8 partidos excelsos, gañalo todo, quedar número 1, e no partido seguinte perdes 1-0 e vas fora. Pero a min eso me parece fantástico. O sea, penso que teñen que ter máis diso e menos de superligas tipo Florentino, onde xoguen os mesmos 6 sempre, non? Eso, pues, a única superliga que vemos é a Superliga grega. Sí, efectivamente. Eu non a podo ver, así que... No, pero está claro que a UEFA fai isto por cuestións económicas para que haxa máis partidos nun calendario que xa está ateigado de partidos, non? Pero de todos os xeitos funciona, non? Porque por todo o que decides, e porque eu penso que tamén engade maior emoción nos últimos partidos, non? Cando, como dicía Fernando antes, na fase de grupos había partidos que xa non tiñan case que importancia, porque xa os equipos estaban fora, e xa non había opcións, non? Un pouco como nas clasificacións dos mundiais, que xa hai países que están fora pois a metade da competición, non? E aquí non, aquí pois contan os goles, contan cousas que bueno, pois son outras variables que fan a competición dende o meu punto de vista máis interesante, e ademais un partido extra tamén para ver na casa, pois tamén gusta, por suposto, aos seareiros. Dende un punto de vista, vou preguntar sobre todo a Jorge e a Fer, porque sei que
non a estar ali, como non estarei eu tampouco, Joaquín, pois que agardades dende un punto de vista persoal, anímico, psicolóxico, de emocións, estar aí co Celta de volta en Europa, en Balaidos? Porque claro, unha cousa é en Stuttgart velo pola televisión e outra cousa é estar no estadio. Bueno, fíjate, antes de nada quería comentar el tema del calendario que decías ahora, Antón. Fíjate si el calendario está cargado, que coincidió la Europa League con una jornada de Liga el otro día, Claro, ¿no? Entonces, al final... O Betis, o partido, claro, quiero decir, son cosas que dices tú, con tanta planificación que hay en el mundo del fútbol, ¿cómo sucede eso? O sea, ¿cómo porque sucede eso? Unha cuestión de mercadotecnia de meter máis partidos, simplemente. Es algo increíble, que ya cuando se arma el calendario ya sepas que tu equipo va a jugar en una determinada jornada él solo contra otro equipo porque coincide la Europa League, ¿no? Bueno, es algo de chiste ya, o sea, ya es lo que faltaba, ¿no? Que sucediese esto. Y luego el tema de Pau, bueno, pues yo muy ilusionado, es decir, a pesar de todo esto, que yo, insisto, no soy tan alarmista, evidentemente me preocupa lo que estoy viendo, me preocupa no estar un poquito mejor en la tabla, ¿vale? Sin ser últimos, me preocupa que el Celta esté ahí en este momento, aunque insisto, es temprano, pero apartando un poco eso, yo voy con una ilusión tremenda a Balaidos este jueves, o sea, voy con una ilusión, primero, por el hecho de volver a Europa en Balaidos, segundo, porque creo que el partido es asequible, con todos los problemas que tenemos, creo que es asequible, entonces tengo la esperanza, lo que decía antes Jorge, de reanimar al enfermo, digamos, con este partido y bueno, y que el reinicio de Europa League en Balaidos pues sea positivo, ¿no? Y que sea un poquito el punto de inflexión. O sea que yo emocionalmente ya llevo varias horas ansioso por ese partido, aunque, bueno, un poquito aún dolido por el domingo, pero bueno, ya tengo más ilusión que decepción por el domingo pasado. Jorge? Sí, eu estou de acordo con Fer. Penso que todos imos plantexar ese partido como un momento de celebración, bueno, o primeiro partido de volta. Todos supoño que se tamén estivemos, como foi o meu caso, no último partido que se xogou contra o Manchester United, na última vez que se xogou Europa, que foi un partido realmente bastante bo e cun ambiente espectacular. Penso que todos pues, estaremos moi contentos, ¿no? De volver a ter esa experiencia, ¿no? Que a xente do estadio pues, disfrute. Se podemos conseguir, sempre se di que o Celta foi un equipo toda a vida especialista en resucitar mortos, ¿no? Nos podemos ser o morto que resucitemos, pues que non estamos mortos, pero que ese ánimo, ¿no? De facer un bo partido ante nosa xente, penso que vai ser importante por esa cousa que antes falábamos fora de misión, ¿no? De que agora imos ter 4 partidos seguidos na casa, 2 europeos e 2 de Liga, e penso que é importante ter esa idea, ¿no? Para o ánimo, ¿no? Intentar facer 4 bons partidos diante da túa xente antes de voltar outra vez a xogar fora vai ser fundamental para o ánimo, máis aló dos puntos que se poidan xogar nas dúas competicións, ¿no? Penso que anímicamente, sinceramente, vai ser un dos momentos cruciais da primeira parte da tempada. Por cierto, Jorge, que recordabas el partido contra el Manchester aquí y ese partido lo perdimos con gol de Rashford, el que estaba en el Barcelona, gol de falta, me acuerdo, que era un jovencito jugador en aquel momento y ahora ahí está en el Barcelona y ayudando bastante al Barcelona. Sí, un Barça que además tocou que estaba na parte onde se tirou esa falta e a vin perfectamente. A vin entrar xa desde que saía das botas de Rashford, ¿no? Sí, penso que fixo moi ben porque estaba sendo moi pouco aproveitado neste tremebundo Manchester United destes últimos tempos. Un Manchester de augas revoltas e o Barça que ademais está comezando a carburar e, bueno, unha vez máis, pois Madrid e Barça por riba de todos os demais nunha Liga Española que pois non gañan máis que eses dous. Sí, xusto falaba outro día con non sei quen, na Premier todo o contrario. Penso que un deses momentos onde temos unha Premier este ano que estamos disfrutando porque está aberta máis non poder. Quero dizer, hai partidos, resultados, cousas que hai 9 equipos que están facendo cousas. Ao final gañamos de sempre ali tamén, Sí, pero os que quedan de baixo non son os de sempre. Que tes esa
O que a diferenza, eu penso que a Liga Española é moi de castelao, a inglesa non tanto, non? Porque en España sempre os dous de sempre e en Inglaterra pues, hai máis ca dous de sempre, non? E mesmo este ano está por aí a Crystal Palace que está a facer unha Crystal Palace, comezo de tempada. Palacio de Cristal, ben o nome. Sí, rachará finalmente. Non sei se Juan... Non é o equipo que eu usaría como exemplo o partido do domingo pasado, pero bueno. Sí, bueno, pero quero dicir que hai equipos que están por aí que non é que vayan gañar nada, pero que, bueno, están aí a poñer as cousas difíciles a outros equipos. O polo menos que dá unha sensación de xogo un pouco distinta, ¿no? E que, non sei, o que falamos sempre, ¿no? Que hai máis dinámica, ¿no? E o Wolves 0 puntos, ¿no? O Wolves 0 puntos. Un punto. Porque empatou outro día. O primeiro empate. Bueno, eu falaba do Crystal Palace porque están terceiros e tamén está o Sunderland por aí, que foi un dos equipos que cando eu tiña 14 anos estaba en Inglaterra, pois vin xogar contra o Sheffield Wednesday, Sunderland e tamén o Leeds United, que ese era un grandísimo derbi aí en Yorkshire. Non sei se creo que Joaquín quería dicir algunha cousa, non sei se o cortei ou non. Era simplemente lembrar, por todo o que estábamos comentando, quería lembrar o último partido en Balaídos con ese 0-1 gol de Rashford e tamén pensar no plantel que tiñamos. Es que hai que... a min dame que pensar, porque é certo que era un equipo con moi pouco canteirán. Claro, que le iba a decir. Sí. Sergio, ninguén, Iago, non. Iago, sí. Sí, claro. Estou pensando no 11, pero bueno, xa non lembro o 11, vamos, esa Europa League onde Pione Sisto foi moi importante, a verdade, moi importante. E a verdade é que, comparando peza por peza, tiñamos mellor equipo daquelas. Home, sin dúbida. Sí. Se tivésemos un pouquiño máis de sorte, se chegase a final, eu penso que o Celta podería ter gañado o Ajax perfectamente aquel ano. O sea, era un moi bo equipo ese. Sí. Era mellor en todas as liñas. Era, bueno, sí. É para pensar, Estamos ali metidos agora. Por certo, eu leín por ali que a xente, bueno, en xeral, non, que a xente gustalle moito Javi Rueda, estou de acordo, é un xogador moi voluntarioso e tal, pero eu poñía na Madroa, bueno, xa non na Madroa, pero bueno, na sede Celta Superstar Mos a centrar balóns 2 horas ao día, Hostia, vaya centros mete. Hai que centrar un pouquiño máis, con un pouco máis de sensibilidade ali, porque é o único que lle falta para ser un carrilero top de primeira división, ou bo nivel de primeira división. Porque ten o físico, ten o regate, ten tal... De todos os tipos, é dos únicos que sí que desbordan, ¿no? En algún caso, porque Brian Zaragoza, por exemplo, no partido fronte ao Elche, pues tentou aí desbordar un par de ocasións, pero non lle saía. E Rueda, pues sí, en algún dos partidos sí que mostrou algunha cousa. Pero ten que centrar un pouco. No, y además tiene un depósito de gasolina que le dura hasta el minuto 100 casi. Entonces también eso hay que valorarlo. Y si llega a saber centrar también, Joaquín, igual ya no lo tenemos. Entonces, mejor que lo aprenda todavía y mejor que te un poco de centrar. Non sei quen dicía antes no comentario que claro, se apostas pola canteira, non podes apostar pola canteira solamente como xerador de xogadores que logo vendas, non? O sea, se realmente crees na canteira, habería que dar con algún xogador un pouquiño máis e non sei, facer outra política distinta, non? Porque se ao final se sacas xogadores e todo o que tes bo, pois o colocas ben colocado ás veces, mal colocado outras, pero claro, cale a túa aposta pola canteira é solamente que me salen os mobles cando é preciso, pois o mellor temos que crear, non? Un pouquiño máis de... Creo que está xogando moi ben Gabri en Portugal. Sí. Bueno. Leín por ali. Sí, dicen que bastante ben. É que eu diso da canteira sempre digo o mesmo, non? Que a canteira é unha cousa importante. Nun equipo como o Celta, se realmente hai un proxecto de canteira que supón que vai máis aló de sacar cartos polos xogadores, non? O que estamos a ver é que ano tras ano, pois
son os cartos os que cantan e os que dirixen as cousas. Es que yo creo que la cantera... Non digo que non sexa normal, porque despois xa ven a xente a dicir o Celta é un negocio, o Celta é unha empresa. Non, o Celta é máis que unha empresa, e o problema é xeralo simplemente como unha empresa. Eu non digo que sexa unha empresa, pero se xera simplemente como unha empresa, para min non vale, entón sí que non hai proxecto de canteira ou que hai un proxecto mercantil. No, claro, a ver, evidentemente es una empresa teóricamente y técnicamente, pero evidentemente es una empresa que toca las emociones, con lo cual es una empresa al uso, es una empresa con un tema sensible importante. Y yo lo que iba a decir es que la cantera tiene que servir para las dos cosas, para la subsistencia económica del club y para la estabilidad de un jugador en el propio Celta. Es decir, yo ahí no soy radical, yo ahí entiendo la política, por un lado, de generar a un jugador o X jugadores para sostener el club económicamente, que no dependa de otros ingresos, sino de los ingresos que él genera, y para también, pues eso, que un jugador o más de un jugador, a poder ser, se queden aquí durante más tiempo. Pero yo no soy radical en el sentido de no, que no se venda nada, no, porque la venta de Fer López, para mí, lo dije el otro día, económicamente me parece una buena venta, y gracias a esa venta de un jugador que no está hecho, es decir, a mí la compra de Fer López, creo que ya lo dije el otro día, me parece un riesgo alto del club que lo compra. Es decir, el Wolves tendrá dinero y no le importará gastar ese dinero, pero me parece un riesgo gastar ese dinero en un jugador que no está hecho, que se estaba haciendo aquí y que evidentemente este año seguramente se iba a hacer más y nos iba a dar mucho. Pero insisto, yo no voy a criticar, digamos, 100% esa venta. Me parece que es una operación... Eu critico a tendencia, Fernando, que sí, no, que hai un xogador así, pois pasa o que pasa, non? A mí eso é o que me preocupa, pero bueno. No, me parece que no era el momento de salir. Económico, pues teña sentido ou non teña sentido. Eso xa, o sea, yo coincido en que no es el momento en el que tenía que salir Fer López. Ahí coincido. Ahora, una vez sucedido, digo, pues no es mala venta. No fue mala venta. No se ha vendido por 2 duros a Fer López. Claro. No, en este caso no. Pero bueno, claro. Sí, a verdade é que a mágoa é esa, que quítalle... Tamén eu creo que nós como aficionados e como xente que non estivemos preto nin sequera de ter unha carreira profesional a nivel futbolístico, romantizamos un pouco as cousas tamén. Quero dicir, a min claro que é moi fácil decir que eu, se fora xogador competente, quedaría no Celta toda a miña carreira, toda a miña vida, pero no momento que os teus mellores canteráns están en manos de superaxentes, claro. Non vou nin sequera decir nomes, pero de superaxentes están mercantilizando a súa carreira. Queren, bueno, lóxicamente, é un oficio como outro, e teñen unha carreira profesional moi limitada, susceptible a ter unha lesión e que non que se corte en seco, pero que, claro, é moi difícil este tipo de xogadores que cando estás con un superaxente, tío, que queres é, vamos, movimento no mercado e sacar o máximo rédito económico da túa carreira, que é lícito, pero creo que dentro do punto de vista noso é triste, porque sabemos que ese o ano que ven, imaginemos agora que explota o Sotelo, que explota e que se volve un xogador impresionante e que vai á selección española, aunque sexa de suplente. Pois vai marchar o ano que ven. É triste, pero é así. Quita un pouco a ilusión de competir cos teus, a non ser que sexas un equipo xa moi consolidado, como pode ser o Athletic Club de Bilbao, ou non me veñen moitos máis exemplos, ou a Real Sociedade. Iso é parte da historia, pero a outra parte da historia tamén é que o Celta en moitas ocasións ponga a eses xogadores no escaparate para vender, non? É outra cousa. Sí. Bueno, hai todo en dúas partes nese sentido. Non podemos esquecer dar os puntos, as puntuacións do partido Elche-Celta, que vai ser complicado, e xustamente chega dende Vigo, pois porque ten un pouco de tempo que lle deixa a Universidade de Cambridge University. Aí está Susi Bugallo. Que tal, Susi? Buenas. Hola. Buenas noites a todos. Desculpade a tardanza. Chego case para dar os puntos, dicir hola, hi and bye, como din en inglés, case. Xogas Europa League tamén, non? Xogas Europa League tamén, non? Ti xogas Europa League tamén, non? Eu xogo Europa League tamén, entón, claro, entre semana tócame xogar algún partidiño. Claro. Pois benvida, Susi. Estamos a falar, por suposto, da situación do Celta, de se hai alarmas, de se non hai alarmas.
Por suposto, porque sempre hai que prefaciar isto deste xeito, cando un fala do Celta, nós estamos no barco de Claudio. Pode haber críticas, pero estamos no barco de Claudio porque semella que se un crítica, pois ás veces hai xente que di, no? Que xa non estás aí no barco de Claudio, xa non... Pero é unha secta, non? Claro, case se veño unha secta, dicía eu outro día noutro podcast, no? Pero bueno, máis alo diso, Susi, pois, como estamos a falar do PAOK, dinos o que, porque ti, supoño, non sei se vas a estar no campo ou non, pero que supón para ti esa volta a un Balaídos europeo e despois imos cos puntos do Elche. Do Elche Celta, non do Elche Celta. Pedro Viga. Non, pois, que eu estaba a intentarme lembrar de cal fora meu último partido europeo en Balaídos, fora, que non lembro nin a tempada, fora contra o Barcelona en Balaídos, se non estou equivocada, e fora nesa sí, non recordo agora mesmo, pero non era nesa época na que os que xogaban Champions se quedaban fora, baixaban a... Claro, baixaban a Europa League, sí. Pois, fora nesa época, fora un partido contra... Pois non recordo se, como di Fernando, se era cuartos ou non sei que rolda era, pero sei que perdimos moi injustamente contra o Barcelona, ese Barcelona recén... Que quedará fora da seguramente Liga de Campeóns. Seguramente era una ronda avanzada porque piensa que el Barça venía de jugar toda la liguilla, claro. Con lo cual era yo creo que octavos o cuartos seguramente. Semifinales menos, no lo sé, pero... No, creo que podría ser oitavos de final. Igual sí, igual era... Creo que sí. Pero imagina, ¿no? ¿Qué tempada foi esa? Foi esa, no, que ni me acordo. Pois ese foi o último partido en Balaídos europeo. Estamos falando, pois pode que do ano 2000, 2001. Por aí, 2000, 2001 deberá ser. Sí. Pois sí, hai... Con Víctor Fernández, ¿no? De entrenador, pues. Sí, eu penso que sí. Así que, nada, emocionada, independentemente do resultado, do que pase os xoves, con moitas ganas de estar aí sentada vendo ese retorno do Celtiña a Europa. Xa outro día, contra o Stuttgart foi super emocionante miralo na casa, así que estar no estadio vai ser bonito, paso que pase. Pois sí, eu vereino pola televisión, bueno, a ver se as cousas saen mellor do que en Alemanha, pero, bueno, antes de nada, imos dar as puntuacións, que vai ser bastante complicado porque foi un partido realmente para esquecer nese sentido. Elche 2, Celta 1, lembrade, 5 puntos pro mellor, 3 pro segundo, 1 pro terceiro, e non hai por que encher todas as categorías. A ver se alguén se... Eu teño claro, pero se alguén se... Yo tamén. Que vai a... Vimos coincidir bastante todos, En dous deles, polo menos. Sí. A ver, yo doy un... Sí, pero voy a empezar por abajo. Como siempre. Yo doy un punto a Moriba, lo decía antes, la regularidad que está teniendo es la que yo le estaba pidiendo el año pasado y sin duda, aun estando mal físicamente, quiero decir enfermo, creo que estaba medio enfermo, tuvo un problema estomacal aún así, porque nos lo dijo después Claudio, pero vamos, yo ni lo sospeché en el partido, no dio la asistencia, jugó en una posición un poco desconocida para él, que es casi la media punta, y sigue ahí, ¿no? Dando el callo y estando más presente de lo que estaba en algunos partidos del año pasado, con lo cual un punto para Moriba. 3 puntos para Borja, bueno, es un poco repetir lo mismo de siempre, ¿no? Es decir, es el que no desconecta en ningún momento, cuando tiene el balón siempre pasa algo, ya sea para pasar o para marcar, y bueno, pues realmente es una garantía en este momento, ¿no? Y 5 puntos para Radu, porque antes lo decíamos, ¿no? Ya solo le faltaba parar un penalti, y ahí estuvo, ¿no? Para un penalti, da mucha seguridad, balones aéreos, pues bueno, pues sale, al final hay muchos campos que tiene que dominar un portero y Radu los domina, ¿no? Tiene muchos reflejos,
disparos que a White le eran complicados el año pasado o que se los metían, a él no se los meten. Entonces, al final, aún con los pocos puntos que tenemos, Radu va a ser un portero que ya nos está dando puntos y que nos va a dar, seguramente. Con lo cual, 5 puntos para él. Esas dúas paradas que tivo de reflexos polo baixo seguidas, que foi un partido completísimo o do outro día, non? Pois clavaste, eu teño exactamente as mesmas puntuacións. Penso que imos coincidir case todos porque, a ver, é que foi o mellor do que hubo no outro día, non? Sí. Mesmo igual, non? 1 punto Moriba, 3 puntos Borja e 5 puntos Radu polas mesmas razóns, non? Penso que foi o que máis destacou e así, totalmente. Creo que máis ou menos coincidimos todos. Agás que eu dou 1 punto a Borja, 3 puntos a Rado e ningún 5 puntos non... Que profe tan exigente eres, Era Valeiro. Non recibe ninguén porque foi un partido no que realmente... No, pero Radu... Antón, pero pensa unha cousa, Antón. Que ten que facer Radu para sacar 5 puntos? Radu merece... Un partido perfecto, Certo, pois mira, convénceme, Joaquín, así que vou dar 5 puntos a Radu, queda o 3 Valeiro, 1 punto para Borja. Antón, ya es raro que en una revisión de examen el profesor cambie la nota, pero... Bueno, iso pasa ás veces. Porque hai que ser un profesor razoable, claro, escoita o alumnado. Sí. A través da palabra e a razón, pois, o alumno ou alumna ten razón, pois se cambia e xa está. Pois ben, penso que outro día, por non cometeu ningún erro, que se le foi un partido redondo. No. Redondo. Pois cuido facer máis, o 3 que Valeiro é 1 punto para Borja. Perdón, Jorge, o erro quizá é o corte de pelo ese que fixo que non... Ui, que fixo co pelo? Que peinou para arriba, así, cortou e peiteou así para arriba. Moi raro. Pregunta por aquí a Azrael, ¿se sabe cuándo vuelve Starfelt? Bueno, Starfelt ya volvió, ¿no? Era baixa contra o Pau, que era baixa. Ainda. Sí. Contra Pau, baixa. Non sei no próximo... Entrou dentro do banquiño en algún partido anteriormente. Sí, se lesionó el tobillo, creo. Así que de volta non está. Di tamén por aquí Pablo Verdeal, 5 puntos para a miña camisola. O que pasa é que onte participei no programa de Pablo e tiña a mesma camisola. É que realmente, coa mudanza, teño 3 ou 4 camisolas e vou cambiándolas porque case todo está empacado. Bueno, é unha camisola de Oasis, do gran grupo dos anos 90, que atopei por aquí nun supermercado. Que volvió, sabes, ¿no? Que volvió Oasis. E como voltaron e están a tocar en directo e pasaron polos Estados Unidos, pois nese centro comercial tiñan a camiseta de Oasis. E a que eu tiña nos anos 90, que despois mesmo vin a Oasis en directo en Vigo tamén, nunha camiseta en Castrelo, pois xa é unha camiseta que xa en ese concierto en el que pusieron Wonderwall en playback, ¿no? Exactamente, ese foi. Que durou 45 minutos e remataron con Wonderwall en playback. A primeira parte. Iso, mira, que non cantase Wonderwall está ben, porque teñen outras cancións que non está bien. Igual de ben ou mellor. Non está bien. Pero 45 minutos, hombre, que iso de querer parecerse aos Beatles está moi ben, pero non a tal punto de tocar simplemente 30-45 minutos. Iso era nos anos 60, no 2000 e pouco non se pode aguantar. Pero a min gustame Oasis, entón, bueno, pues levo por aquí esta camiseta de cando en vez, que, por certo, aquí nos Estados Unidos tampouco é que Oasis teña unha popularidade enorme nestes intres, é moito máis coñecido en Europa e por suposto, en Inglaterra, onde son case que heróes, non? Bueno, seguimos cos puntos, non sei se Joaquín e Xus se teñen máis ou menos pois toda a mesma puntuación ou se hai algún cambio. Eu é que totalmente copia dos resultados de Pere e de Jorge, porque vais tamén un punto para Moriba, que aparte foi o que deu o pase do gol de Borja, estivo aí atinadísimo. 3 para Borja e os 5 para o señor Radu, quitamos o sombreiro porque pedazo partido fixo, Pues sí, 5 puntos Radu, 3 Borja Iglesias e 1 punto para Franco Cervi.
Muy bien. Debe ser el primero que... ¿no? No, bueno, vamos a poñerlle highlights por sí, por la presión e asistencia. Pues te voy a decir una cosa, ya fuera de bromas, Joaquín. A ver. Igual nos venía bien la actitud que demostró Cervi el año pasado en estos partidos. Sí, porque a actitude de Cervi, sí. O fútbol de Cervi, non. Bueno, pero es que hablo de actitud, hablo de trabajo, hablo de estar metido en el partido. Cervi, con lo poco que jugó, al final, pues ahora igual nos venía bien. Sí. Pues sí, pues aí temos os puntos. Por suposto, todos os que estean a ver o programa tanto en directo como en diferido, pois que deixen a puntuación debaixo do vídeo, na parte dedicada aos comentarios, xa irei eu despois computando os puntos. E temos, por suposto, doble porra, porque hai partido europeo o xoves e despois o Celta recibe o Atlético de Madrid, pois bueno, toda semaniña. Con 5 puntos de 21, vaya semana que se ven en riba. Quero dicir tamén, antes de pasar a esa porra do PAO, que Celtoia di, supoño que falando de Starcel, que mañán comeza a adestrar, e tamén di celtista hasta la médula o xoves inauguración do marcadore na bancada de gol e tribuna e tamén a ampliación na grada de marcador e gol de 100 e pico butacas. O puzzle de Balaídos vai tomando forma. Vai haber uns 100 ou 200 máis seareiros. E falaba tamén Pablo Verdeal no seu programa do feito de que hai que ter un carnet especial que é negro para poder entrar no partido. Non sei se isto é certo ou non é certo, pero Pablo di que él non o recibira e pensaba que co carné normal non se pode entrar, pero non sei se sabedes algo diso. Pues entonces me quedo fuera del estadio. Unha tarjeta black, como estas do... Se pagaches o suplemento, ti vas co teu carné activo normal. Que non hai problema, porque dicía un dos convidados no seu programa, Alex, que a él lle chegara a casa unha carta cun carné ou cunha tarxeta, un cartón así. Pero está en algún partido político. A ver si va a ser eso. E dicía, pero dicía que a carta dicía que ese era o carné que había que presentar. Pero bueno, non sei, teño claro que vos non tedes esa tarxeta, ese cartón negro. La tarjeta black no la tenemos. No. De momento a familia Mourinho non proporcionou ninguna tarxeta. Para xente que cambia. Manuela González, que iso é para xente de Río que cambiaron de ubicación. Vale. Iso despexa incógnita sobre... Pues mira, también es un recuerdo seguramente para ellos, como... Gracias, Manuela, por la aclaración. Gracias, Manuela, por deixalo claro, porque na participación no programa de Pablo eu non tiña ni idea disto, evidentemente, vivindo nos Estados Unidos non vou estar nese partido, pero había xente que está un pouco preocupada a ver se non vou poder entrar. La pregunta es, ¿por qué el carné es negro? Esa es la pregunta. Pues, bueno, iso xa non teño ni idea. Pero bueno, imos coa porra do PAOK. Hai quen pensa que o Celta vai gañar dun xeito sinxelo, xa vin por aí no chat que algúns pensaban iso, eu non estou tan seguro diso, pero que pensades vos? Eu tampouco. Sinxelo non vai ser. No. Ningún partido europeo vai serlo. No. Y más teniendo en cuenta cómo está el Celta. O sea, yo voy a poner un 2-1 porque, por lo que decía antes, confío en el resurgir, no 100%, pero un poco, desde lo que se vio en Elche, confío en que el equipo dé un poquito una imagen distinta. Y creo que el PAOK, lo dije antes, es asequible. Entonces, bueno, si dejamos atrás los nervios que hubo en Stuttgart y jugando en casa, con el apoyo de la afición, con el estreno, yo creo que se le puede hacer algo al PAOK, ¿no? Obviamente volviendo a ser el Celta, ¿no? O sea, lo que hemos dejado de ser en el último partido. Entonces, bueno, yo voy a poner un 2-1, un resultado en parte puesto con el corazón y en parte, bueno, pues con la cabeza, ¿no? Ahí lo dejo. Y goles, pues mira, uno para Jutgla y el otro vamos a poner a Iago Aspas, venga, Jutgla y Aspas. Jutgla e Aspas 2-1 difer. Pódense repetir resultados, por certo, non hai por que decir resultado diferente. Eu penso
que se temos que ter un partido de emoción psicolóxica, o que dicimos o outro día, un 2-1 chega, non? Temos que ganar. Pois sí, pois sí. Que o efecto sexa bo e duradeiro, non? Gañar pola mínima, creo que non é suficiente, aínda que non sabemos... E así a diferenza de goles estaría 0, non? Claro, totalmente, pero eu falaba antes unha cousa tipo 3-0, que penso que sea un resultado deixar pues, un clean sheet, non? A portería baleira, e intentar pues, que as cousas que encaixan, que non encaixen e dar ese resultado, non? Eu tamén máis co corazón que coa cabeza, pues, bastante máis. El doctor que di 3-0, que creo que era o mismo que dicía Azrael no chat. Pues 3-0, sí, eu estou a favor de aí. Eu repartiría os goles, penso que van marcar Borja, Iago Aspas e Jude Glad. Moi ben, pois Borja, Iago Aspas e Jude Glad. Joaquín ou Susi? O que lle falta, decías antes, o que lle falta a Radu é marcar un gol de cabeza. Tipo penalti, non? Nun córner, nunha saída dun córner, subindo Radu. Se Radu marca en Europa League, merco a camisola de Rumanía. Como esa eliminación do Manchester United na Carabao Cup, non? Que os dous porteiros tiraron penaltis e os dous marcaron. Se Radu marca... Esas son dúas camisetas de Rumanía. A ver se fan desconto. Romanescus a tope. Sí. Bueno, pues venga, digo eu, veña, 2-0. 2-0, gols, doblete de Borja Iglesias. Moi ben, Borja. É que non vexo a outro marcando. Eso é realidade, sí. É bastante realidade, sí. E finalmente, bueno, Susi, despois eu. Pois eu ia tirar polo 2-0 por isto de que Radu merece unha portería cero de algún momento despois do partido do outro día, pero mira, por cambiar vou dicir 3-1 e con goles de Borja, Brian Zaragoza e Pablo Durán. A ver se se estrella algún deles. Moi ben, pois Borja, Brian e Durán, Susi e Jorge... Bueno, Joaquín tamén, porque dixo 2-0. Os máis positivos, os máis optimistas. Eu vou dicir 1-1. Bueno, Gol de Jude Glad. Vaya sorpresa. Evidentemente non quero que sexa iso. Eu penso que o Celta ten que dar unha imaxe diferente e ten que gañar este partido. Pero bueno, se o Celta non gaña, pois a lo menos saco algún punto na clasificación. Se o Celta gaña, pois estarei contento de non ter acertado e xa está. Ya rompimos la dinámica del 1-1, Antón, en Elche. O sea sí. Bueno, pero que non volte. Por estadística, ten moitísimas posibilidades de que se sexa o resultado final. Agora comezamos a dinámica de palmar 2-1, cuidado. Ya. Cala. Bueno, por iso que decía Fer de 2-1, pois ten que ser a vitoria de 2-1 pois adecuada a esa dinámica do 2-1 de perder. Agora 2-1 pero gañando. Bueno, semana complexa para rematar xa, porque o domingo, por suposto, ás 9 da noite, porque contra un dos 3, non? Un deses 3. Están os dos de sempre, despois está o Atlético. O Atlético, pois é un partido ás 9 da noite, 2 da tarde aquí para min, tranquilamente, despois de almorzar, despois de xantar algunha cousiña. E o Celta xoga contra un Atlético de Madrid que está en certo auxe, non? Porque despois de comenzar moi mal, esa vitoria por 5-2 contra o Madrid, que eu vin o partido, realmente, bueno, vin parte do partido, e pareceume que o Atlético, sobre todo a segunda parte, fixo un verdadeiro partidón, pois chegan nun intre no que están moi arriba, non? Ten opcións o Celta de baixar o Atlético desa nube despois de gañar o derbi con tanta claridade. Que pensades sobre ese partido? Porque 5 puntos de 21, se converten en 5 de 24, pois, bueno, os números continúan a ser moi negativos. É un partido moi complicado pola situación do Celta, pero tamén porque o Atlético de Madrid ven con moita, pois non sei, con moita moral, non? Despois esa vitoria fronte ao Madrid. Que pensades? Complicado, moi complicado. É complicado, tamén poden vir o que falábamos antes, non? Digamos que veñen con moita moral, pero como unha cousa, digamos, moi satisfactoria para eles, o mellor logo, pois non están, non digo que non estén ao 100%, pero temos tamén unha trayectoria de ter xogado os bons partidos por Atlético de Madrid. O ano pasado, sí. Claro,
vai depender moito das dinámicas. Está facendo tamén un comezo de temporada un chisco irregular, o Atlético de Madrid, o sea, encaixa vos partidos con partidos moi normales. Entón, bueno, depende un pouquiño eu penso que vai ter que ver moito máis co que pase no noso partido do xoves que con outra cousa, non? Se gañamos, rompemos iso, ganamos ese partido con unha dinámica mental distinta, pois o mellor podemos gañar, non? Vaya. Sí, eu dicía outro día que a Liga é o termómetro da Europa League, pero neste caso o partido de Europa League pode ser tamén o termómetro de como o Celta xogue fronte aos colchoneiros, non? Totalmente. É certo, eu coincido con Jorge, eu penso que é un equipo que non se nos dá nada mal, o que pasa que, claro, ofensivamente, en xogadas individuais, por moi ben que se nos dea o tema o domingo, calquera mínimo erro en defensa, dar un gol de calquera deses O van penalizar. menos que teñen, sí. Calquera falta cerca este ano é que está unha persoa como Julián Álvarez que está facendo unha tempada importante e logo a calidade que teñen non solamente él, ¿no? Que claro, contamos cun equipo que o mellor tiña que estar máis arriba do que está, non? Sobre o papel, non? Por eso eu falaba antes de irregularidade, non? Penso que sobre o plantel ten unha plantilla fantástica para estar incluso segundo ou terceiro pelexando por todo, non? Pasa contra que outros, ¿no? Que xogan por regular e aí están líderes con non sei cantos puntos, non? Sí. Esa é a cousa de sempre, non? Pero sobre o papel é un partido que pode ser tamén o Atlético deixa xogar e se conseguimos pues facer un bo partido que nos anime, pues pode ser un partido vistoso e bonito de ver, non? Claro, se temos acerto, cousa que outros anos pues, tiñamos máis, non conseguimos gañar. Este ano está máis complexo porque non temos unha dinámica de acerto nas ocasións, non? Eso pues, pode que nos lastre. Eu temo que o Atlético xa despegara. Creo que empezou con moitas dúbidas, pero o Atlético é un equipo que vamos, nas últimas tempadas ten meses moi bons, ten meses imparables. O ano pasado comezou mal e puxose primeiro en Liga, logo pinchou no mes clave. É un equipo moi ordenado, un equipo con moita calidade. Eu creo que estamos, por desgraza, eu creo que independentemente do que pase contra o equipo grego, contra o PAOK, eu creo que o Atlético está unha dimensión por riba de nós e creo que vai chegar unha boa dinámica. Por lo tanto, vexo moi baixas probabilidades nin sequera de puntuar. O Gallá está equivocado, o Gallá siga dubitativo, bueno, é un equipo que sí, que xoga Julián Álvarez, que xoga Jan Oblak, que xogan moitos xogadores moi compacto, pero, bueno, non é invencible, nem moito menos, pero temo, a miña intuición é que o Atlético vai enganchar agora unha moi boa racha de resultados e que vamos a ser parte desa racha. A ver, evidentemente el rival es el que es y, pues, lógicamente, por plantilla, no sé si por juego, pero bueno, ahora mismo sí, evidentemente también es mucho mejor. Entonces, claro, la empresa es muy, muy complicada, ¿no? Y quería referirme también, Antón, a lo que decías antes de la estadística, que yo no soy muy amigo de hacer esa correlación tan temprano, ¿no? Hablabas de posibles 5 puntos de 24, ¿no? En estos, vale, las matemáticas dicen eso, pero es que yo creo que hacer esa cuenta y repetirla y digamos como difundirla de manera general, lo único que hace es crear una ansiedad y una prisa que ahora mismo, insisto, no la hay, aunque evidentemente hay mucho que mejorar. Al final estamos todavía en esa fase de liga en la que ganando un partido cambias mucho de posición y das un paso adelante enorme. Nos falta evidentemente ganar un partido, no digo varios seguidos, uno. Porque claro, si hacemos esa regla, por esa regla de 3, el año pasado el Celta de 114 hizo 55. Que vistos así, pues dices, pues qué poco. No, pues mira, quedamos séptimos y acabamos en Europa. Entonces, hacer esa puntuación desde que empieza la liga, esa relación de 9 puntos hicimos 3. A mí me parece, primero, innecesario y un poco... digamos ahora mismo agobiante sin necesidad ninguna porque insisto, alarmante, ¿no? Parece demasiado alarmante. Sí, me parece alarmar desde demasiado temprano porque insisto, estamos todavía en esa fase en la que los equipos aún están cogiendo posiciones y ganando un partido es que te cambia el panorama y perdiéndolo no demasiado, aún
no demasiado. Entonces, Bueno, claro, eu fago por dúas razóns. Primeiro, porque entendo que os xogadores do Celta e Claudio non escoitan o programa, entón, pois, non vexo que se poida no, pero no me refiero a los jugadores, me refiero problemas dese estilo. al ambiente en general. No, Pero evidentemente son profesionales. Pero segundo fago porque o Celta encara un partido moi complicado que é a visita do Atlético de Madrid sen ter conseguido puntos en partidos nos que tiña que ter sacado algún punto máis para enfrontarse a este encontro complicado pois co saco un pouco máis cheo, non? Aí estoy de acordo. Evidentemente, sí, que 5 de 21, 5 de 24, falar dese xeito, pois non ten sentido no comezo da tempada, pero eu tamén quero preguntarme atacando, podemos dicir que é o comezo da tempada, non? Porque, claro, cheguemos a xornada 10, a xornada 12, pois... 10 partidos oficiais. 10 partidos oficiais. Claro, entón, bueno, entendo o que di Fernando, pero bueno, simplemente as matemáticas tamén cantan, non? Entón, cando tes 5 puntos de 21 e xogas contra o Atlético de Madrid, pois non é o mismo que ter 5 puntos de 21 e xogar pois contra o Oviedo, por exemplo, non? Que é un partido máis accesible en principio. Estaba lendo un comentario de Azrael, estou moi de acordo porque estaba pensando agora que dicía, contamos con perder, a cuestión é desplegar o noso xogo nese partido. Eu penso que pode ser aínda máis importante que o resultado en sí, que si é certo temos moitas papeletas de non gañar ese partido, tanto porque polo momento no que está agora o Atlético e porque o Atlético e polo plantel que ten. Pero eu o que agardo é poder ver, bueno, que gañar o partido do Pau creo que sería unha axuda importante, pero chegar a ese partido contra un Atlético en Balaídos, recuperando un poquinho o espírito da tempada pasada, de ese Celta que ilusionaba, que puña as cousas dificilísimas os equipos que visitaban Balaídos. Eu creo que se recuperamos un pouquiño esa dinámica, pois as cousas vanse tranquilizar moito máis, porque, bueno, todos entendemos que puntuar contra un Atlético, sexa en Balaídos, sexa fora, é moi difícil. Nestas alturas da tempada ou na segunda volta, pero bueno, volver a ver a ese Celta que calquera cousa pode pasar con eles no partido, eu que espero que recuperemos. Se pode ser nesta próxima xornada mellor que mellor. Hombre, está claro que a dinámica é outra, non? Porque se ti pensas que o comezo pois empatou co Alavés, empatou co Mallorca, empatou co Elche, creo. Entón, claro, son resultados, era, bueno, pois moi semellante a nosa racha do empate a 1, non? O algo que tamén fixo ao principio. Pero agora a dinámica é outra, claro, xa ven de facer moi bons resultados tanto en Europa como aquí, un pouco, bueno, eso, distinto, non penso. É que non sei, porque podes decir que vai depender moito pois, de como plantexemos o partido, non? Se conseguimos xogar ao noso que sabemos como fixemos noutros partidos, pois pode ser un partido que podas perder, pois iso, pola mínima, o mellor 0, 2-1, unha cousa así. Pero, claro, que tal e como estamos o outro día, se en vez de o Elche tes o Atlético de Madrid con ese xogo, é que te calcan 6, te quedas o cara de gilipollas, non? Eso é que así. Entón, claro, cal va a ser o equipo que xoga o domingo? Pois é que a día de hoxe eu non sabería moi ben que independentemente es eso. Por exemplo, agora o Atlético va en Champions ganando 3-0 Frankfurt, que Frankfurt sería é mellor equipo que os Stuttgart, sabes? Claro. Que son diferentes niveis, non. Pero bueno, vamos, non hai que darse por perdido, hai que competir e facer o bo xogo, claro que sí. Sí. Por cierto que el Atlético va a tener 2 días de margen respecto a nosotros, de descanso, porque está jugando ahora, o sea que ahí también corren con ventaja, por si no hubiera suficiente ventaja. Fer, pero temos a Cervi, Fer, vamos. Temos a Claudio. Sempre nos quedará Cervi. Que gasten todos os goles hoxe, di Celtoia. E falando de goles, pois imos coa porra do Atlético de Madrid. Eu digo 1-2. Gol de Brian Zaragoza para o Celta. E o Celta, bueno, pois non gaña ese partido fronte ao Atlético de Madrid. Eu como moito agardo por la posibilidade do empate, non? Eso sería
un resultado magnífico, gañar o Pau que despois empatar fronte ao Atlético de Madrid. Xa sei que non foron esas as miñas porras, pero é o que me gustaría. Pero fronte ao Atlético vexo moi complicado. Digo un 2 gol de Brian Zaragoza. Firmades agora mesmo dos próximos 2 partidos gañar un? Yo sí. Sí. Se é o partido da Liga, sí. No, sen saber. A mí, agora... Sen saber, sí, evidentemente, tamén, porque... A min sendo Pau tamén firmo, Porque Sí. é preciso gañar, sí. Eu firmaba. Sí. Sí, eu Eu así firmo por gañar un 2-2. Sí. Sí, que el Celta, o sea, que los jugadores sepan que pueden ganar, porque Exacto. también es parte de la confianza, o sea. Sí, eso é moi importante. Bueno, Sí. quen vai despois de min? Eu dixen un 2. Eu Home, vou dicir... Perdón, dalle... Se queredes, pues, se xogamos un partido que vai a cara arriba, pues pode ser un partido moi bo para facer un 2-1, gañar. Veña, Pero- Jorge, vamos. Sí, Aí estamos. cun doblete, e xa non digo hat-trick, porque sobre todo de Borja Iglesias. Penso que va a Borjita. ser. Sí, Borjita. Borja. Son partidos onde se crece máis contra os grandes. Penso que pode facer un bo partido. Bueno, pues xa sabemos que Jorge non vai gañar os puntos, pero bueno, está moi ben. Xa me gustaría, porque realmente o Celta mereceu moitísimo máis a tempada pasada fronte ao Atlético de Madrid e non o logrou baixo a chuvia. En esta ocasión estaría moi ben que o Celta gañase este partido e, bueno, que gañase alo menos un deses dous, o do Pau ou do Atlético de Madrid, se poden ser os dous, pois ainda mellor. 2-1, di Jorge, moi ben, eu aplaudo. Claro, bueno. Pues con el mío vas a aplaudir más. Celta 3, Atlético 2. No, bueno. Festival. Festival de gol. Eu firmaba ese, menudo partidazo. Eso sí Y que- a ver, Gol no último minuto, ¿no? A Beltrán. autores de los goles, la triple B, Brian Zaragoza, Borja Iglesias y Beltrán. Bueno. Gústame. Beltrán por dar, ¿no? Las 3 veces que era unha tenda que había en Vigo. Que había aí na Porta do Sol. Preto da Sí. Porta do Sol, sí, hai moito tempo. De 3-2, indo 2-2 no partido, sí que era para un gol de Radu de cabeza no 97. También, sí. Gústame máis este, Sí. Errado. Pero iso de que o portero vai arriba é cando estás a punto de empatar, non? Cando o partido está empatado. Cae balaídos. Claro, Cae balaídos cae no balaídos. seguinte. Sí. Pois eu vou quedar entre medias e vou dicir 2-2 Bueno, con doblete de Borja tamén. claro. É que outro non marca, está claro que outro... Aquí hai que ir polo seguro. Ou dicir 1-1 ou dicir que marca Borja, que son as únicas certezas que temos. Mirade que estaba desmotivado, non tiña moita esperanza, pero con este clima de celtismo, un 3 gaña o Atlético. No. Sí. Un 3. Que sí. Que o día Rael, que Julián Álvarez, que é o dos 5 mellores xogadores do mundo ahora mesmo. Bueno, agora mesmo está... Sí. Estou de acordo. Sí. Julián. Sí. Eu penso que debe estar Guardiola lembrándose de... Tampouco que o noruego este facendo moi mal, pero bueno. Non, pero penso que lle dá que é un xogador que daba máis xogo. Penso que é máis versátil en Sí. cousas. Pero bueno, é Son así. Dois grandes. Os grandes equipos sempre fan esas cousas. Sí. É que marca Tamén o criterio, Joaquín. Bueno, vamos a decir Joel Lago. Joder. Bueno, No, eu imagino un partido histórico, vamos. Un gol de un rebote. partido tópico prácticamente, é o que eu vexo aquí, ¿no? Sí. Gol de Joel Lago que ademais non protesta ninguna xogada, nin No. nada, marca o gol. Así que totalmente o contrario do que normalmente ocorre, non? Sabedes se a grada supletoria estará no partido do Atlético ou non? Porque aquí pregunta Manu, Creo que non. non teño resposta. No sé, en Europa sí. Para en la os Liga. europeos, ¿no? En Europa no. os europeos, non? Penso que sí, pero tampouco estou segura. Non sei. Non sei porque saíron a venda as entradas que quedan da Real Sociedade, pero non sei se esa grada está operativa para ese partido. También me parecería absurdo montar una grada y desmontarla a los 2 días, pero Claro, bueno. Eu entendo que sí, eu entendo que todo que se poña novo Claro. Podería quedar. Claro, eu supoño que a dúbida estará en se é a UEFA a única que permitiu iso, pero non a Liga, entón pois Non terán sei. que deixalo aí Vale. sen xente
ocupando, o sea, xa que está, pois se aproveita para O que tampouco sei, non sei se sabedes vos, é canto do aforo deixamos para a xente que veña do PAOK. Sabedes? Pues no sé cuánto, pero me imagino que se pondrán en Río Alto, Verán moitos, para ahí en la esquina, ¿no? Como siempre. Pois Eu creo que di Manuel aquí que dixeron que se estrenaba para Europa League e queda posta para toda a temporada. Entón, supoño que vale. se utilizará, xa que queda posta, pois... Tamén iso, que va a Pues querer ser veremos. Coño que sí. de ofrecer esos asentos de máis non solamente para a competición europea, senón para os partidos de Liga. Pero espero que sea más grada que la que pusieron el año pasado, que era solo una parte ahí pequeñita, una grada al lado de la portería. Espero que sea un poco más. Son solamente 3 filas de asentos que van a ir de lado a lado, pero solamente 3 filas de asentos. Madre mía, pues, en fin, Correcto. un poco raro. Eu creo que van vir moitos porque o desplazamento é corto e que veñen do PAOK de Navia. Pero di aí Celtoia que devolveron entradas. Que non sei se... Devolveron entradas. Pero Sí, tampouco que devolveron entradas que non as venderon todas. Non sei se... virán moitos, pero coa carencia de grada que temos, supoño que non haberá unha oferta excesivamente ampla de... Excesivamente grande, claro. Que é unha matada de viaxe. Non sei. Bueno, pois temos dous partidos importantes. O Celta ten que entrar en dinámica de melloría de xogo e, sobre todo, en dinámica gañadora. Bueno, pois agardamos que iso sexa así. Non teremos postpartido de Europa como normalmente ocorre, porque o venres teño que dar clase e todos vos tamén estades en noutras danzas, pero voltaremos a vindeira semana para comentar pois tanto o partido do PAOK como o partido do Atlético de Madrid nesta xeira de 4 partidos na casa que vai xogar o Celta de Vigo, e a ver se pois diso comeza a despertar. Aquí, dende o Bar Celeste, estamos sempre no barco de Claudio, que ademais está, isto sí que O giralcóptero. O giralcóptero de Antonio García Teijeiro, o que lle damos unha no, ia dicir no, un saúdo dende aquí, enviamos un saúdo dende aquí. Bueno, unha cousa que é interesante da que quizáis podemos falar a vindeira semana é o feito de que Claudio, dende que colleu o Celta, pois todo foron cousas positivas, agora está nunha situación que non é tan positiva, na que está a darse pois con algúns obstáculos de fronte, e iso tamén pode ser interesante, penso, ver como reacciona Claudio, que ten que presentar e como pode xestionar este equipo, ¿no? Lo que tenían que hacer los jugadores era hablar con las celtas y decir cómo se gana un partido, porque ellas sí que saben ganar partidos. 4 de 4, ¿eh? Que llevan 4 de 4. Entonces, bueno, ahí tenían que preguntar a ver cómo se hace. Pues sí, efectivamente. Bueno, rematamos. Di aquí que o Celta, di Celtoia, o Celta puxo a venda as entradas que non mercaron os gregos, e despois Manuel Adí tiveron que facer unha grada, unha bancada fixa, porque a UEFA, a que había ano pasado, non autorizaba e non ia deixar meter xente. E Celtoia di que a Radio Galega dixo iso, de que pois houbo entradas que os gregos non mercaron. Susi, moitas grazas, como sempre, por estar aí. Dille á Universidade de Cambridge que lle damos as gracias tamén por os minutos que che deixa pasar por aquí, e volta sempre que teñas tempo. Moitas grazas a vos. Hoxe foi máis por motivos persoais que por traballo, así que non culpemos a Cambridge neste caso, pero bueno, un placer estar aquí. Bueno, facendo alusión ao que comentaba Fer, hai que seguir a estas rapazas, as celtas, veñen 2 partidos agora, que creo que vaise definir un pouquiño que vai pasar daqui un diante, porque xogamos contra as segundas e as terceiras, e o próximo partido na casa é contra o Deportivo, na Madroa, así que, bueno, eu intentarei estar ali, neste caso sí, se o traballo permite, pero bueno, esperemos, a verdade que dá gusto ver a estas rapazas, de ver como están levando a tempada. Pois sí, ánimo ás celtas para ese partido complicado de derbi no fútbol feminino, e tamén
Moitas grazas dende Lund, no sur de Suecia, un pouco menos de frío, supoño que en Sundsvall. O noso amigo Cumbias, Joaquín, que tal? Pois nada, volta polo Bar Celeste cando teñas a oportunidade, pero supoño que Lund é unha cousa diferente, non? O norte de Suecia. Bueno, máis xente por aquí. Eu estaba acostumado a vivir de ermitaño, entón, demasiada xente xa por aquí. Demasiado preto de Copenhague e tal. Bueno, moito lío. Máis cousas que podes facer. Sí. Bueno, eu tiña a ilusión de que viñera o Celta a xogar a Copenhague, bueno, a Malmo, ou a Dinamarca, que está bastante preto de aquí, pero bueno, imos ver. Por aquí todo en orden, por tema de traballos os martes non é o mellor día tal, pero bueno, sempre que poida que me invites, Antón, ou que me invitedes, estaremos por aquí dispostos a falar do Celta. Bueno, o convidado está sempre así, cando poidas pasar, Divo, e os micrófonos estarán abertos. Moitas grazas. Jorge, pois, grazas tamén por estar aí, e ademais ben vestido con esa fermosa camisola do Celta, e se podes a vindeira semana, temos moito que comentar despois deses 2 partidos na casa. Pois sí, grazas a vos, sí, penso que o martes que ven o tema das clases vai me permitir poder estar aquí e poder compartir con vos o que pase tanto xoves como domingo. Moi ben, e a disfrutar, por suposto, en Balaídos. Esa volta do Celta a Europa, tanto Jorge como tamén Susi, como Fernando, que, bueno, pois sempre ten que rematar dicíndonos onde podedes escoitar e ver o Bar Celeste. Pues desde hace poquito en Instagram, @elbarceleste, y también en Spotify, Facebook, YouTube, iVoox. Y seguiré buscando sitios para seguir difundiendo el... Bueno, aí ya non hai plataforma na que non este o Bar Celeste. Hai que inventar plataformas para que o Bar Celeste tamén estea nelas. Exactamente. Nada, que un gusto como siempre estar aquí rodeado de tanto celtismo y nada, que nos vemos muy pronto en una semana en la que vuelve a haber parón por la selección, así que bueno, vamos a tener tiempo para debatir y para que se nos escuche en estos programas de 2 horitas ya casi. Sí, creo que está Mingueza preocupadísimo por ese parón de seleccións. Sí, ¿no? Sí. Preocupado porque non o chamen, ¿no? Pero bueno, gracias tamén a todos e a todas por estar no chat, deixade as puntuacións, deixade as porras para o PAOK e para o Atlético de Madrid. E agora, pois, rematamos aquí coa bandeiriña do Real Club Celta de Vigo. Eu deixo o balón botando e vos berrades ese berro celeste para axudar o Celta tanto en Europa como na Liga o domingo. Como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Celta! ¡Celta!